Vou a intentar presentar a Carlos Varela García, o fiscal Varela, e despois tamén presentarei a Carlos Varela García, que non é fiscal, que é o amigo. Bueno, Carlos Varela García ingresou na carreira fiscal en 1975, foi fiscal desde o 85 hasta o 2004 na Audiencia Provincial de Pontevedra. Durante eses anos foi tamén fiscal provincial de Menores en Pontevedra, e dende o 2004 exerce como fiscal xefe do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. As institucións, tamén as institucións xurídicas, teñen ou poden ter unha gran cantidad de limitacións, de eivas, de condicionamentos de carácter formal ou prácticos, pero cando a conciencia de que estamos ou están as persoas que están nas institucións ao servicio de maiorías sociais, e esa conciencia está ben asentada, ben chantada na vontade da razón, as persoas poden encher esas institucións, facelas útiles, liberalas de servidumes e poñelas a servizo desas maiorías sociais das que falei antes. A idea de que son as persoas as que lle dan contido ás institucións, neste caso as institucións xudiciais, confírmanse plenamente no caso do fiscal Varela. Varela puxo o foco do Ministerio Fiscal na defensa dos dereitos dos cidadáns, impulsou, creo que moi eficazmente, a persecución contra os delitos contra o patrimonio histórico, a mellora da protección de menores e dos discapacitados e, en colaboración naquel momento coa vicepresidencia da Xunta de Anxo Quintana e cos colexios profesionais de Compostela, puxo en marcha algo que hoxe está extendido por toda Galicia e que ten unha importancia moi grande e unha eficacia, creo que tamén moi grande, que é a mediación familiar. Dende a Fiscalía coordinou un estudo moi detallado e moi profundo no que tivo a colaboración da Garda Civil, supoño que a través do SEPRONA, nun estudo do cal falou no Instituto de Estudos Miñoranos hai xa bastantes anos, alá pola altura de 2007, na que se demostraba que a maior parte dos incendios forestais eran intencionados. Ao mesmo tempo que demostraba a inexistencia, ou cando menos a existencia pouco significativa, de organizacións delictivas. A sensibilidade social e xurídica do fiscal Varela levouno a preparar unha demanda colectiva que persegue a anulación da maior parte dos contratos das participacións preferentes e a restitución do seu diñeiro a miles de aforradores galegos. Carlos Varela converteu a Fiscalía Superior de Galicia nunha peza fundamental do funcionamento institucional desta nosa nación, a pesar de ser formalmente unha simple delegación da Fiscalía Xeral do Estado, o que demostra que hai unha marxe de eficacia nas institucións cando ao fronte delas están persoas que coñecen ben o seu país, que saben comunicar as súas iniciativas e teñen a intelixencia derivada do profundo amor á súa terra, ao seu tempo e á súa xente. Por iso Carlos Varela é tamén un destacado impulsor da introducción da nosa lingua nacional nun ámbito tan escasamente receptivo á mesma como o ámbito xurídico. Este achegamento á xente para transmitirlle as posibilidades que a xustiza abre na defensa dos dereitos cidadáns, patrimoniais, económicos ou lingüísticos, leva ao fiscal Varela a participar en múltiples asociacións, fundacións e a compartir o seu tempo. con ampla xenerosidade en todos os proxectos de difusión e defensa da nosa lingua e da nosa cultura. Hai agora un pouquiño máis dun ano que estivo en Morgadáns para participar nunha actividade organizada pola entidade local Menor e máis pola Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, unha en galego sempre, que promovía a colocación das placas funerarias en galego. E non hai máis de medio ano estivo nesta mesma sala ás resultas dun convite que lle realizamos para participar nun congreso, nun curso de verán da Universidade Internacional Menéndez Pelayo organizado polo Instituto de Estudos Miñoranos e que, por certo, o curso de verán da Universidade Internacional Menéndez Pelayo que se celebrará outra vez este ano, neste mesmo local organizado polo Instituto de Estudos Miñoranos alá polo mes de outubro, creo que é, non? Dito isto, para min, o fiscal Varela deixa de ser o fiscal Varela e pasa a ser Carlos Varela, porque somos os dous o Carballiño. Para min é o máis novo, non eras o máis pequeno, pero si máis novo, dos irmáns Varela. Dos irmáns Varela, que xunto a unha boa chea de mozos e de mozas, naquel Carballiño da nosa adolescencia, que estaba, bueno, que estaba, no, que foi, eu creo que foi unha adolescencia amadurada, como diría o Zeca Afonso, colectivamente, criamos uns vencellos que nin o tempo, nin as distancias foron capaces de romper. E que ademais eses vencellos quedaron profundamente asentados cando coincidimos na Compostela do tardo franquismo e sobre todo nos anos da transición, en donde coincidimos moitos daqueles mozos en Compostela. Aquel crisol de ideas e ilusións no que se foron decantando amizades permanentes, foi unha asociación que aínda hoxe vive, e da que, como moitas outras parecidas que arrollaron polo país naqueles primeiros anos 70, o Instituto de Estudos Miñoranos ten a gala de reclamarse herdeiro e continuador. O crisol, digo, chamábase e chámase Asociación Cultural Alamuntá, fundada en 1974, polo que o ano que vén teremos que xuntarnos para celebrar os 40 anos da Asociación Cultural Alamuntá. Non sei se este verán nos toca, toca este verán. Bueno, pois, prepararemos o 40 aniversario este verán. Moitas grazas por estar aquí e deixo xa con Carlos Varela. Bueno, un placer. Bueno, boas tardes a todos. Gracias, Carlos Meixo, por as súas agarimosas palabras. Digo Meixo, non Meixome, porque no Carballiño lle chamábamos así, lle recortábamos un pouco o apelido. Efectivamente, coincidimos como carballiñeses os dous nunha etapa florecente que foi a época da Agrupación Cultural Abantar, e, bueno, pois alí aprendimos moito da cultura galega, aprendimos a relacionarnos, organizamos moito tipo de actividades culturais e hoxe vexo que despois, inda que os camiños da vida nos levaron por distintos eidos, a min hacia o Morrazo en primeiro lugar e hoxe na Coruña, pois vexo que a el e a el o trouxeron aquí hacia as terras do Val Miñor, pois vexo que sigue enganchado nesta actividade cultural, neste activismo cultural, a través do Instituto de Estudios Miñoranos, desas publicacións que eu sigo con moito interés por parte deste instituto. Decirles tamén que efectivamente non hai moito tempo que eu estuven aquí, xa por lo tanto esta sala resúltame familiar e veño hoxe, nunha tarde do mes de xuño, pois a falarlle dun tema que tamén está de relevante actualidade, como é o tema da corrupción. O tema da corrupción, saben vostedes que incluso o propio CIS, o Centro de Estudios Sociolóxicos, aí na penúltima enquisa o situaba como unha das preocupacións máis grandes a nivel de Estado. Concretamente, despois do paro, viña a continuación a preocupación pola corrupción. Digamos que tamén desde o ámbito internacional, a percepción social de que no Estado español pois, está de algunha maneira instalada unha corrupción que podíamos chamar sistémica, pois tamén aparece acreditada na medida en que Transparencia Internacional, nesas listas que fai todos os anos en relación cos estados e respecto da percepción social da corrupción, sitúa a España no posto número 30. Por lo tanto, é un posto no que España veu caendo cando antes estaba pois, no posto 24, que foi no seu mellor momento, e nos últimos 5 anos pois, pasou polo 25, 27, hasta estar neste posto número 30, e ca sensación de que na próxima lista que publique Transparencia Internacional, pois, probablemente se baixará incluso deste posto. Bueno, eso nos indica ademais que tamén a percepción social, evidentemente, a través da publicación que fan os medios de comunicación dos distintos episodios e dos distintos casos de corrupción, incluso nas máis altas magistraturas do Estado, pois parece que desde o punto de vista das institucións ten que haber algún mecanismo de reacción. Isto vímolo entendendo na Fiscalía Superior de Galicia pois hai 2 anos e sistemáticamente nas memorias que temos que presentar anualmente no Parlamento, pois viñamos insistindo na necesidade de establecer mecanismos concretos, mecanismos específicos para o control deste fenómeno. O fixemos así, fomos un primeiro ano, foi no ano 2011, non nos fixeron ningún caso, fomos no ano 2012, tampouco nos fixeron excesivamente moito caso, pero con a treboada de todos estes escándalos de corrupción, pois finalmente o Parlamento de Galicia aceptou os plantexamentos que lle fixemos e creou recentemente unha chamada comisión de estudo para o fenómeno da corrupción e ver que se podía facer en esta materia. Comparecín a semana pasada diante desta comisión de estudio e expuxen un pouco, bueno, pois expuxen as teorías e as alternativas que, desde o noso punto de vista, se podían facer desde o punto de vista tamén institucional para tratar de atallar este fenómeno. Ben, deixando sempre ben claro que non se trata nunca de ocurrencias personais, que senón se trata de mirar o que fixeron outros países, o que fan outros países, e, polo tanto, a partir das súas recomendacións, en este caso de organismos internacionais xa desde os anos 90, como poden ser organismos que están dentro do chamado Consello de Europa, como pode ser o GAFI, que é o Grupo de Acción Financiera, ou o GRECO, que é o Grupo de Estados contra a Corrupción, pois poder definir elementos concretos de actuación, é dicir, que non basta simplemente sacar moitas leis, incluso ahora se está falando dunha lei de transparencia, sino que é necesario implementar as leis e crear específicos mecanismos de control. En este sentido, tamén me referirei na miña exposición como un país, Portugal, deu un paso máis e creou no ano 2009 o chamado Consello de Prevención da Corrupción. Entonces, aí tamén plantexa un interesante sistema de control para os episodios ou recurrentes episodios de corrupción que eu vou a referirme a continuación. Polo tanto, eu fundamentalmente vou a incidir no aspecto preventivo, porque lóxicamente tamén hai un aspecto represivo, en este caso o sistema judicial é o que ten que protagonizar e actualizar e activar ese sistema represivo, pero que o meu planteamento vai ir sobre a prevención na medida en para non deixar recaer toda a carga do sistema de control exclusivamente sobre esta vertente penal, sobre esta vertente represiva, que por outra parte esta vertente penal saben vostedes que se trata de delitos, os delitos relacionados coa corrupción, como son pois, poden ser a prevaricación, o tráfico de influencias, as negociacións prohibidas a funcionarios, etcétera, etcétera, pois son delitos complexos que necesitan unha proba, recabar a proba leva o seu tempo e tamén, polo tanto, os tempos de resposta por parte da xusticia son tempos moi demorados e moi dilatados. Bueno, pois sin máis trámite, paso a expoñerlle a alternativa que se presentou diante do Parlamento de Galicia. A corrupción é un tema de grande actualidade na sociedade española, non só polo número de casos que son denunciados e levados ao ámbito dos tribunais, senón tamén pola súa controversia e impacto mediático permanente. A cuestión da transparencia e da modernización da vida política ten dominada a axenda dos debates e das reformas legais. Foi xa na década dos 90 cando instancias internacionais tais como a OCDE, a ONU, o Consello de Europa, o Banco Mundial e o Grupo de Estados contra a Corrupción, o GRECO, revelaron a emerxencia deste problema e presentaron un conxunto de iniciativas políticas, de reformas legislativas e recomendacións con vistas á prevención e combate deste delito e a tipificación das actividades e ocurrencias de risco tanto na administración pública central como na administración autonómica, como na administración local e mesmamente tamén no sector público empresarial. A apreciación reciente sobre a corrupción delictiva mostra que no que ao maior número de imputados se refire, que é a administración local un dos principais focos afectados polos escándalos de corrupción. O fenómeno de corrupción ten vido a afectar non só a percepción dos cidadáns en relación co exercicio do poder nunha sociedade democrática, sino que tamén está entre os factores explicativos do actual declinio dos niveis de confianza institucional por parte da cidadanía. No entanto, é posible decir que non se trata dun desencanto cos valores democráticos, sino máis ben co desempeño das súas funcións por parte da clase política e con algúns mecanismos tradicionais de representación política, posiblemente debido ao feito de que estes mecanismos non satisfacen adecuadamente os cidadáns críticos ou os cidadáns máis críticos, que son tamén máis instruídos e máis sofisticados que as xeneracións que lles precederon e que son propios das sociedades contemporáneas e máis desenvolvidas. Na súa esencia, a definición penal da corrupción refírese a un abuso de funcións, tanto por parte de personas elixidas como de funcionarios públicos ou mesmamente tamén de axentes privados, que busca o proveito propio ou de terceiro en relación a bens públicos ou intereses privados, mediante promesa ou aceptación de ventaxas que poden ser tanto patrimoniais como non patrimoniais en forma de ofrecemento ou promesa. O delito de corrupción non é impulsivo senón calculado. Trátase dun intercambio na que se coñecen os custos e os proveitos para as ambas dúas partes. Na maioría dos casos, como anteriormente se reflectiu, trátase dunha troca ilícita entre un axente corruptor privado e un axente corrupto público. Por regra xeral, trátase dun delito en que a víctima non ten rostro. A víctima é o contrato social, é a res pública, e os principios sobre os cales se asenta o funcionamento das institucións que están na base de calquer comunidade política. Principios como son o da igualdade, o de solidaridade, a imparcialidade, a legalidade, a eficacia, a transparencia e tamén a rendición de contas e a integridade, por suposto. Actualmente, o noso ordenamento xurídico penal español dispón dun amplio abano de infraccións que tipifican o delito de corrupción. O sea que non hai un delito de corrupción de maneira autónoma, sino que son distintas figuras que, digamos, poden ser integradas dentro deste concepto xenérico de corrupción. As figuras penais relacionadas con comportamentos corruptos son sancionados a través do soborno, a través do tráfico de influencias, a través da prevaricación, a través de negociacións prohibidas a funcionarios públicos, a través do uso de poder, da malversación, incluso tamén a través do blanqueo de capitais. E tamén hai corrupción entre particulares e corrupción incluso nas transaccións económicas internacionais. Pois ben, este amplio abano ten a enorme ventaxa de desenvolver e ampliar a censura ética da corrupción por parte da gran maioría dos cidadáns. Non é, polo tanto, un problema no noso ordenamento xurídico de non ter normas. Temos suficientes normas. Temos tamén mecanismos de control. O que sucede é que moitas veces estas normas, estes mecanismos de control fallan porque teñen lagoas ou non están adecuadamente implementados. E incluso cando os organismos de control, por exemplo, como é no caso do control das contas públicas, da fiscalización das contas públicas, que é un papel que cumple aquí o Consello de Contas, pois moitas veces cando lle requiren que presenten as contas aos concellos, á administración local, moitas veces destos demoran a súa presentación das contas ou sencillamente non as presentan. E, polo tanto, eso non ten tampouco ningún tipo de sanción. Bueno, polo tanto, a dimensión legal do problema é un elemento crucial para a súa condena pola sociedade e non debe ser perdido de vista. Pero debe terse en conta igualmente que representa unha lectura estanca, restrictiva e insuficiente do fenómeno. O delito de corrupción depende, polo tanto, de estructuras de oportunidade, de recursos, de bens transaccionais, mais tamén de custos legais e morais, isto é, da capacidade do sistema judicial para reprimir este tipo de ocurrencias e das predisposicións éticas dos individuos para violar a lei ou para actuar contrariamente ao interés público. Algunhas transformacións no proceso de decisión teñen posto en risco a aplicación dos principios éticos da boa gobernanza. Así sucede co distanciamiento e a falta de renovación dos partidos políticos, o autismo dos gobernantes en relación cos problemas dos cidadáns. A Cidadanía ten problemas e, sin embargo, os gobernantes non fan caso deles. E o baleirado do Parlamento e a súa resignación a unha función sumisa aos gobernos. Cando hai unha maioría parlamentaria, moitas veces parece que o Parlamento se convirte nun trámite. Simplemente hai un señor alí que lee nun folio unhas propostas, outro que contesta con outro folio, e simplemente, pois moitas veces a votar porque isto xa está cumprido e se ve que a función parlamentaria é como unha especie de tarea burocrática cumprida e finalizada. Por tanto, eso significa o baleirado do Parlamento, que en realidad ten que ser un espacio vivo donde se debaten as ideas, donde se debaten as propostas e donde pois cada un aporta o que teña que aportar aos problemas da sociedade. Outra cuestión que quizás merecerá a pena clarexar é a que parece asistirse nos nosos países sobre a obsesiva reconducción do análisis dos comportamentos políticos aos exixentes parámetros do universo penal, para dentro deles acollerse ao principio de presunción de inocencia. É dicir, dito de outro modo, posto perante situacións de violación de elementais reglas de corrección no exercicio do deber político administrativo, a resposta dos partidos políticos é en moitos casos a de negar calquera outra sanción ata que sexa definida a responsabilidade xurídico-penal da persona do gobernante, ou do afiliado ou do responsable do partido político. Sabendo todos, obviamente, que o ritmo naturalmente lento da xusticia penal tornará cuasi inevitablemente imposible a hipótesis de calquer sanción. Sistemas hai como o noso en que unha extremada e necesaria preocupación garantística na obtención da proba, sin, no, isto é, este garantismo se aplica extraordinariamente no proceso penal e, por lo tanto, si non se fai de modo correcto, pode provocar unha nulidade de actuacións e, por lo tanto, que todos os feitos investigados se queden ao final sin sanción e quede todo eso en impunidade. Bueno, pois así como si non bastase a natural opacidade do fenómeno corruptivo, os órganos encargados da aplicación da lei penal, por lo tanto a xusticia, encóntranse repetidamente con tamañas dificultades que para enfrentar esta criminalidade grave e complexa e á hora de ter as probas. Porque moitas veces esta tarefa destes órganos é comparado en canto a dificultade ca de apañar pulgas con luvas de boseo. Pois ben, se o grado de responsabilidade dos diferentes niveis de decisión gubernamental non fora decidido, non fora establecido con carácter cautelar previo no ámbito político, os denunciantes de irregularidades só lles queda un camiño para corrixir e criticar tal comportamento, que é a responsabilidade xurídico-penal. Vai a querer obterse na sala dun tribunal o que non se obtén na área parlamentar. A oposición desgastará aos gobernantes mediante continuas denuncias perante os tribunais para que a condena penal dun membro do Executivo renda proveitos electorais. Pola súa parte, os gobernantes pretenderán salvagardar a súa posición política en virtude dunha perversa especie de prexudicialidade penal. En canto o asunto está dilucidándose nos tribunais, non se ten por que asumir responsabilidades políticas. Hasta que se pronuncie o xuez, hasta que pronuncie unha sentencia, non se ten por que asumir responsabilidades políticas. É un discurso que escuitamos frecuentemente por parte da nosa clase política. Pois ben, así se confunden dous conceptos radicalmente diferentes, porque un é a responsabilidade penal é sempre subxectiva e require, por o sistema garantista no que estamos propio dun Estado de Dereito, require unha fixación nítida e firme dos feitos que conduzcan a un convencemento xudicial de culpabilidade. É dicir, que o xuiz, en base a esas probas, en base a un xuicio e en base a todas as reglas garantistas que se aplican no ordenamento penal, pois chega ao convencemento de que a persona xulgada, en este caso un político, pois cometeu un delito e, por lo tanto, aí acarrea unha sanción. Pero a responsabilidade política non se rixe por estos exixentes parámetros do universo penal, porque moitas veces se descansa en outro tipo de parámetros, como unha responsabilidade por culpa, que se chama culpa in elixendo, culpa in visinando. É dicir, un é responsable por ter elixido mal a persoa que está desempeñando unha función, e outras veces é responsable por non ter vixilado as funcións adecuadamente, as funcións realizadas por esa persoa. Por lo tanto, non hai que demostrar unha culpabilidade penal, sino que a responsabilidade política é cando se producen estas situacións de culpa in vixilando ou culpa en elixendo. Bueno, en suma, esta identificación entre inocencia política e inocencia penal levaría á absurda conclusión de que os responsables políticos poden desempeñar o seu cargo como queiran mentras que as súas conductas non sean condenadas xudicialmente pola comisión dun delito. Pero isto é un absurdo. Estamos vendo que outros países, por exemplo, como Alemania, en canto un responsable político, aínda que non cometa o delito, si fai un acto contrario á ética ou contrario á boa gobernanza, vese obligado a dimitir. Non hai moito sabíamos dun ministro alemán que polo mero feito de copiar unha tesis de doutoramento, eso non é un delito en principio, pois tuvo que dimitir, e iso que o fixera facía 15 ou 20 anos antes. Outro responsable político tamén deste mundo anglosaxón, pois tuvo que dimitir tamén porque puxéranlle unha multa de tráfico e dixo que fora a súa muller, en realidade, a que iba conducindo ese vehículo, o vehículo multado, cando en realidad era el. Bueno, pois, ese mundo anglosaxón permite, con esa moralidade, digamos, luterana, que é moi exixente, pois non permite pasar ningunha, e polo tanto non hai, é dicir, inda que os feitos non sean constitutivos de delito, si son éticamente reprobables, alí hai que responder, e o político ten que responder porque unha persoa que minte nestes aspectos, pois no exercicio, de algunha maneira, está pois dando unha alarma e unha posibilidade de que poida seguir, de que poida mentir e que poida actuar de maneira irregular no desempeño da súa función pública, no desempeño dos actos de gobernanza política. Bueno, quizáis nós, como estamos nunha moral católica, a moral católica permítenos confesar o pecado. E unha vez por confesar o pecado, unha vez confesado o pecado, temos unha penitencia. Despois da penitencia vén o perdón, e entonces borrón e conta nova. Por tanto, moitas veces se di que a base relixiosa pois tamén xoga un papel importante no que é a apreciación e a resposta frente aos comportamentos contrarios á ética. A decisión dun axente potencialmente corrupto vese influenciada pola probabilidade que el considera que ten que ser detectado e sancionado. Si alguén, isto é como un cálculo empresarial de riscos, si alguén dice, bueno, eu vou intentar obter unha subvención ilegal, pero podo falsificar estos papéis e tal, como ninguén me vai a controlar, o primeiro que mire, que mecanismos de control están establecidos? Ah, non hai mecanismos de control, ou que se están establecidos son facilmente sorteables. Bueno, pois entonces merece a pena porque o risco de ser detectado é moito menor. Outra cousa distinta é, se o risco de ser detectado fora maior, entonces a cuestión se plantexaría de outro modo. Por lo tanto, así, canto maior sexa a probabilidade de que unha actividade corrupta sea detectada e castigada, tanto menor será a posibilidade de oportunidades de que esta ocurra. É certo que moitas veces a legislación vixente non propicia de forma doada a toma de decisións sin riscos. En efecto, a nosa legislación que aplicamos é en multitud de ocasiones burocratizante, é complexa, é vasta, é desarticulada, existe unha excesiva regulamentación, moitos procedementos e subprocedementos, e o que obstaculiza a operatividade e impide unha correcta xestión dos medios materiales e dos recursos humanos e potencia o risco de cometer irregularidades. Estaba onte escoitando, participaba nunha ponencia tamén sobre corrupción no Pazo de Mariñán, alí na Coruña. Antes de min falaban os interventores da Diputación, en este caso da Coruña, e entonces eles expoñían como na Diputación pois, había moitos sistemas de control a través do noso dereito administrativo, pero que, sin embargo, bueno, pois que moitas veces estes sistemas de control facían aguas por todos os lados. E eso o vemos, por exemplo, non hai moito, un responsable dunha diputación, un presidente dunha diputación, a Fiscalía tuvo que poñerlle unha querela porque resulta que fixo 104 contratacións de persoais daquela maneira. Os contratados eran amigos, afines políticos, clientelismo, era puro clientelismo. E eso, bueno, incluso hasta porteiros, se comprobaba que a Diputación tiña catro portas e había 25 porteiros contratados para o desempeño desa función. Sin embargo, ven vostedes como isto, que era algo que se viña facendo desde facía moitos anos, a xusticia penal reacciona tardíamente porque únicamente cando ten abondosa documentación, cando ten probas contundentes, é cando se decide pois poñer o caso ante un tribunal. Pero, mentras tanto, houbo unha práctica desta natureza, pero que moitas veces, si se houbera intentado facelo antes, pois probablemente un tribunal podía dicir, bueno, isto é unha práctica irregular porque solamente son dous ou tres casos, irregular desde o punto de vista administrativo, e entonces isto hai que controlarlo a través da xurisdicción contencioso administrativa, a través do suelo contencioso, pero non a través da xurisdicción penal. Pero claro, cando os casos se repiten moitísimas veces, pois entonces xa se ve aí articulado e claramente visible un delito de prevaricación, xa non é unha simple irregularidade administrativa. Bueno, pois, sin embargo, a resposta da xusticia pois é tarde, e vamos a ver como remata. Seguindo a pauta do que foi feito noutros países e polo suxerido ou recomendado por organizacións internacionais, o fiscal superior na súa comparecencia parlamentaria de presentación da memoria de 2010 anticipou a necesidade de avanzar nesta dirección, establecendo na nosa comunidade autónoma un órgano ou comisión de axudar a previr fenómenos desta natureza. Asumindo o compromiso de precisar a delimitación do seu contido, o órgano de control da corrupción que se propón non sería unha entidade de investigación da corrupción, porque a investigación penal da corrupción lle corresponde ao sistema penal, ao sistema xudicial. Por lo tanto, aí está a policía xudicial, está os xuíces e os fiscais. Trataríase, polo tanto, dun órgano que intervén na área da prevención, cunha visión pedagóxica no sentido de facer cada vez máis difícil a ocurrencia destes ilícitos. Debemos ser conscientes de que non existen solucións doadas e inmediatas para resolver o vasto e complexo problema que representa a corrupción. Non obstante, debemos tamén acreditar que para abordar este problema se pode facer aínda moito máis. Para iso, deberemos ser capaces de mobilizar non só as entidades e institucións públicas ou privadas, sino tamén a cidadanía en xeral, no sentido de abrir as conciencias para demostrar que a corrupción é algo que nos concerne directamente e que ten un pesado custo por afectar a toda a sociedade de xeito transversal. E isto é así porque mina a confianza dos cidadáns nas súas institucións e nos respectivos titulares das responsabilidades públicas. É dicir, que si non facemos nada, si deixamos que invada impunemente a sociedade, si non lle damos unha resposta axeitada ás exixencias dos cidadáns de maior transparencia na xestión pública, corremos o risco de caer na caza de bruxas e no descrédito total, onde todos son sospeitosos e onde o xuicio na praza pública, por falta de resposta das institucións, se converte nun penoso lugar común. Faise por iso necesario poñer en práctica todo o que sexa posible para combater as tentacións dos favores ilexítimos da delincuencia ligada á influencia pública e a perniciosa confusión entre o ben común, o interés público e os intereses privados. Non abonda con expresar boas intencións e lanzar propostas inconcretas e xenéricas. Temos que ser capaces de limitar drasticamente as ocasións e oportunidades que conducen a estas infraccións administrativas e a estes delitos. Nin siquera a Administración de Xustiza será indemne desta crisis generalizada que afecta á sociedade si non é quen de superar os problemas de natureza estrutural que lle afectan. Son dificultades, como dixen anteriormente, que teñen que ver ou que teñen relación coa demora na resposta para afrontar a criminalidade grave e complexa. Somos moi rápidos na pequena criminalidade, nos roubos, nos furtos, nas alcoholemias, pero esta criminalidade complexa se nos atraganta, a criminalidade grave e complexa, e con isto o que se produce é unha percepción social tamén dunha xusticia diferente no trato que se depara aos poderosos e na inoperancia do sistema de xusticia cando ten que enfrentar a natureza a delitos difíciles como son os delitos de natureza económico-financiera. Esta ineficacia do sistema xudicial non só alimenta unha actitude de impunidade nos detentadores de cargos e de influencia, senón que tamén agrava a xa precaria imaxe que os cidadáns teñen do funcionamento parsimonioso da xustiza. E de non corrixir estas deficiencias, a xusticia terá que seguir escoitando o reproche de ser rápida en xulgar e condenar a un ladrón de bagatela ou un asaltador de esquina, e lentísima en xulgar os ladróns do erario público e os violadores da inocencia do país, respaldados sempre por asesores especializados en facer durar os procesos ata o paraíso da prescripción. Estas dificultades só poden ser superadas dotando o sistema penal de recursos especializados para combater esta criminalidade, dada a maior complexidade que na obtención da proba se presenta neste tipo de procesos. É sabido que a corrupción amenaza a libre concurrencia e a igualdade das empresas, que perxudica as obras públicas, crea distorsión nos concursos públicos en prexuicio daquelas empresas que non se benefician dos favores e afectan a competitividade. Si somos quen de elaborar unha guía ou un mapa que poida identificar, analizar e controlar permanentemente o risco de corrupción, estaremos no camiño de garantir o cumprimento dos obxectivos institucionais de calquera administración pública, fortalecendo ao mesmo tempo de modo continuado a credibilidade da mesma ante o cidadán. Malia estes controis, debe quedar tamén igualmente claro que a corrupción non pode ser comprendida exclusivamente a través de análisis das infraccións investigadas e condenadas á luz dos preceptos legais estipulados para un exercicio dun cargo público electo. Unha definición puramente legal omitiría todos os comportamentos corruptos que, non implicando necesariamente unha violación da lei ou de códigos formais de conducta, non deixan de constituír unha violación grave dos patróns e expectativas asociadas a un cargo público. Para a opinión pública, a corrupción constitúese, pois, como comportamento que viola as expectativas dos cidadáns, pasando a fronteira do que estes consideran aceptable para os titulares destes cargos. Arguméntase no noso país a existencia dunha variedade de corrupción con diferentes grados de intensidade e de frecuencia resultante da sofisticación dos procesos de troca e da multiplicidade de obxectivos do acto corrupto, así como o feito de representar este delito un fenómeno de poder en canto á capacidade de influenciar o comportamento dos outros. A distinción entre corrupción de mercado e corrupción parroquial permite comprender as dinámicas do fenómeno social da corrupción. A corrupción de mercado é a adxudicación de bens e servicios por parte dunha administración ao propoñente que ofrece o precio máis alto, tanto si existe conexión persoal como si non entre o axente corruptor e o axente corrupto. Son casos claros e están neste momento sendo investigados polos tribunais, por exemplo, cando unha empresa que quere adxudicarse a ORA ou un parking ou calquer outro servicio público, pois entra en tratos con un representante público para xestionar ese servicio e se lle di que, bueno, pois, si é favorecida, si se lle adxudica definitivamente ese servicio, pois lóxicamente habrá unha compensación económica probablemente para ese funcionario público. Sin embargo, hai outro tipo, por tanto, isto é o que chamamos corrupción de mercado, donde hai unha transacción inmediata, adxudicación de servicio, troca por diñeiro ou por compensación patrimonial. Pero, sin embargo, temos outro tipo de corrupción que é chamada corrupción parroquial, donde non se produce esta troca de maneira inmediata, sino que a troca é diferida a un momento posterior. Por eso definimos a corrupción parroquial como actividade na cal a actividade corrupta para a obtención de bens e servicios resulta de unha relación de proximidade e moviliza recursos simbólicos tales como a amizade, a afinidade política, o clientelismo e os lazos familiares. A confianza, en canto norma de reciprocidade xeral, é a peza fundamental desta relación. A aceptación deste tipo de prácticas varía tanto dun lugar a outro como dun grupo social para outro. É dicir, que na corrupción parroquial, por lo tanto, un fai por favores, o corrupto fai por favores, pero os fai non esperando obter rapidamente unha contraprestación, senón que a contraprestación quedará diferida para un momento posterior. Pode ser, por exemplo, cando chego o proceso electoral, eu fago esto e ti me das o voto, lóxicamente. E me consigues non solamente o teu voto, sino o teu voto dos teus familiares, dos teus afíns, dos teus amigos, e me traballas pola parroquia ou pola vila para conseguir o maior número de votos. Eso, digamos, é o sistema de corrupción parroquial que moviliza estes recursos simbólicos relacionados á amizade, aos afís políticos e, en definitiva, ao clientelismo político. As tesis funcionalistas tenden a considerar as formas de corrupción parroquial como tráfico de influencia como útiles e culturalmente enraizadas. O pequeno tráfico de influencias constituye unha resposta informal ás rixideces do sistema na resolución dos problemas dos cidadáns e é cando se recurre en estes casos á figura do cacique como mediador e conseguidor de favores. Sempre hai un intermediario a través do cal a persoa dese intermediario consigue as cousas porque é o que se relaciona ca administración. Tradicionalmente hai esta figura do cacique, sobre todo na Galicia interior, donde funciona moito máis este tipo de corrupción parroquial. Pois ben, nestes casos, o delito de corrupción configura prácticas que se asocian con formas de favoritismo baseado nas relacións clientelares. A través delas, alguén cun alto cargo representativo explora o seu poder e autoridade para proporcionar un emprego ou conceder un favor a un familiar, a un amigo, a un afín político, a un dependente, a un seguidor ou un protexido, mesmo que este non teña as cualificacións necesarias para o cargo. Por iso, a corrupción está relacionada coas percepcións. O seu significado está constantemente en transformación. Temos así a denominación de corrupción para describir prácticas ou comportamentos que van desde as formas que recaen na definición penal do fenómeno, como dixen antes, o soborno, a extorsión, o tráfico de influencias, o abuso do poder, pasando formas que teñen sido obxecto de reformas legislativas, pero que non suscitan a desaprobación por parte dos cidadáns. Por exemplo, o conflito de intereses ou o financiamento político, hasta formas que están exentas de calquer tipo de regulación como o favoritismo ou o nepotismo. Por tanto, tamén socialmente hai un tipo de corrupción que está enraizada, que é o amiguismo e enchufismo é conseguir tirar a corda a favor de un. Entonces, ese é un tipo de corrupción que tamén é necesario combatila na medida que, por lo tanto, a través de educación cidadana será como tamén empecemos aí o proceso de combate á corrupción. Reformas legislativas de acordo, mecanismos de control de acordo, pero tamén educación cidadana para que incluso non pasar por alto estas pequenas corruptelas, estas formas socialmente, culturalmente, que están tamén moi enraizadas como este pequeno tráfico de influencias. Bueno, cando falamos dos valores asociados ao Estado democrático, é necesario distinguir tres tipos de legitimidade democrática que nos permiten reflectir sobre os estándares de ética a través dos cales a nosa democracia funciona, como son a igualdade e o mérito, a legalidade e a transparencia, a eficiencia e imparcialidade e o respeto aos procedementos formalmente establecidos. O concepto de legitimidade na obtención de un cargo, respeto aos procedementos legalmente establecidos, por exemplo, podemos citar moitas veces, un vai a unha institución e entonces ve que un recibe unha cousa e un que tamén ten o mismo dereito ou está na mesma situación non a recibe. Por exemplo, moitas veces se critica ahora, no caso do arbitraxe das preferentes, que uns reciben o diñeiro, por lo tanto, se lle dá satisfacción pola vía do arbitraxe, pero outros non o reciben, cando son veciños e están na mesma circunstancia. Por qué? Que pasa aquí? Entón, bueno, pois, esos son son agravios comparativos que un procedimento legalmente establecido non pode permitir e, por lo tanto, ten que haber unhos criterios claros para non xenerar ese tipo de agravios comparativos en situacións que son exactamente idénticas, non? O concepto de lexitimidade na detentación dun cargo público está igualmente relacionado co principio de rendición de contas. Este é un principio importante porque este principio defínese pola capacidade dos cidadáns de exixiren dos seus electos o cumprimento dun conxunto de reglas, así como de avaliar si estes cumpriron as súas responsabilidades á luz destos principios. O concepto de rendimento de contas correspóndese co modo de como as decisións foron tomadas. Unha das principais dimensións deste tipo de legitimidade é a legalidade dos procesos, aspectos que é fundamental nun Estado de Dereito. Pois ben, nos últimos tempos España está asolada por unha vaga de escándalos de corrupción de todos coñecidos. Mais o caso galego é singular respecto destos casos, na medida en que no noso país coexisten modos modernos corruptos con modos de caciquismo clásico asentados en lazos primarios, familiares e clientelares que definen as relacións diarias entre os cidadáns e a súa administración pública. Isto significa que o acto corrupto no noso país non se restrinxe apenas a prácticas de soborno de funcionarios públicos, está aberto a outros comportamentos en que o proceso de troca de decisión, como antes me refería, por unha determinada contrapartida, non é clara nin inmediata. Por exemplo, non é inmediata, como sería o caso, eu soborno a un policía, me vén un policía a poñer unha multa, chégase ao meu coche e digo, mira, toma tantos euros, e entonces eso sería inmediata. Acepta o euro, eso sería unha corrupción inmediata. Entón, estamos falando de outra cosa. Por esta razón, moitas outras formas de tráfico de influencias na administración pública non son consideradas prexudiciais para a democracia, mesmo que violen os principios de xusticia e imparcialidade característicos do Estado de Dereito. Considero, pois, que no combate á prevención da corrupción, como dicía anteriormente, é moi importante non deixar de lado o papel ético que lle corresponde tamén á sociedade civil. O escrutinio que esta ten que facer acerca de quen dirixe a Respública é fundamental para o bon funcionamento da mesma e para evitar o sentimento de impunidade dos titulares de cargos públicos. Mais alá do peso da lei, que recae sobre os prevaricadores, debe tamén un xuicio igualmente negativo por parte da opinión pública que impida a estas persoas volver a detentar os seus cargos. Vemos moitas veces como estas persoas, moitas veces, a pesar incluso de ser condenadas, mentras esta condena non é firme, se presentan a un proceso electoral e salen elixidos por maioría absoluta. Que mensaxe pode recibir un corrupto que sale elixido por maioría absoluta? Pois que o pobo perdona e que, por lo tanto, el pode seguir cometendo desmáns porque foi avalado para seguir continuando no cargo. Por lo tanto, é moi importante que a cidadanía, en este tipo de casos, aparte ao corrupto e ao prevaricador fora dese cargo, e, por tanto, se se presenta ás unhas eleccións, que non o vote. E se o vota, pois temos un problema, porque ao final quen ten que facer a operación de limpieza deste tipo de comportamentos corruptos é tamén a propia sociedade, é tamén a propia cidadanía. Temos un problema se isto non é así. Bueno, non basta, por lo tanto, ter leyes técnicamente perfectas, é preciso implementalas e avaliar os resultados obtidos. De aí a importancia de crear estruturas organizativas cuya misión e obxectivos non se cingan a unha acción circunstancial, senón que deben perdurar no tempo. Bueno, con este fin, a Fiscalía Superior propuso no Parlamento de Galicia, xa entro na parte final, seguindo modelos europeos e a recomendación de organismos internacionales como o Grupo de Acción Financiera e o GRECO, a creación dun organismo ou dunha axencia especializada ad hoc, concreta, co cometido específico de detectar os riscos de corrupción que poidan existir en relación co desenvolvemento da actividade dun organismo público e de que concirna as prácticas da administración pública. O Consello de Prevención de Corrupción, creado en Portugal no ano 2008, foi creado como consecuencia dunha suxerencia do propio Tribunal de Contas. Os tribunales de Contas son os órganos de fiscalización externa das contas da administración. Polo tanto, teñen un bo coñecemento dos mapas de comportamento de risco que se producen en estas administracións. Podemos falar dunha administración local, é dicir, dun concello, dunha administración provincial, é dicir, dunha diputación ou dunha administración autonómica. Bueno, pois, ao ter o coñecemento dos comportamentos de risco, habrá que establecer un mecanismo que evite esos comportamentos de risco. Como se consigue isto? Bueno, pois poñemos, por exemplo, unha administración local. Nunha administración local hai distintos departamentos. Hai un departamento de obras públicas, un departamento de servicios, de contratación, un departamento de urbanismo, etcétera, etcétera. Bueno, pois a idea é que en cada un destos departamentos se poida definir os comportamentos de risco de cada un deles, que se conocen xa, porque históricamente son coñecidos. A continuación, que se poida establecer unha neutralización dese tipo de comportamentos. Que se determine incluso a frecuencia con que ese comportamento se pode producir, se é unha frecuencia alta, se se produce, si frecuentemente iso foi un comportamento reiterado, ou pola contra é un comportamento ocasional, ou casi nunca se produce. Eso tamén é importante establecer, polo tanto, esa frecuencia do risco. E a continuación establecer sempre unha persoa encargada de dar conta, un xefe de servicio, alguén que está dentro dese esquema, dentro dese organigrama, que ten que dar conta a un organismo central para que isto sea operativo. Entonces, o Consello de Prevención de Contas de Portugal estableceu que os órganos máximos das entidades xestoras de diñeiros, valores ou patrimonios públicos, é dicir, todo o que sexa utilización de recursos públicos, subvenciones incluídas, sexa cal fora a súa natureza, deben no prazo de 90 días elaborar planes de xestión de riscos de corrupción e infracción conexas. Si podemos, poñemos aí un, para que vexan vostedes, en vez de dicirlo algo así, o poidan entender. Por exemplo, entramos aí e vemos o Concello de Coimbra, que debe estar por aí. É un documento ou... A ver, sí, un documento, vamos a ver, está aquí. Aquí, este. Bueno, isto é a Cámara Municipal de Coimbra, isto un pouco así, non? ¿Eh? Entonces, todo este mecanismo funciona da seguinte maneira. A Cámara Provincial Municipal de Coimbra, como consecuencia desa suxerencia que fai o Tribunal de Contas de Portugal no 2009 de que todas as entidades que dispoñan de recursos públicos teñen que presentar un plan de prevención, ¿eh? Teñen que presentar un plan de aquí, podes poñer aquí, así falo desde aquí. Como consecuencia dese plan de prevención, pois esto, vámoslo ver ahora, pero que, quero dicir, esto pode ser, para que o entendan dunha maneira máis clara, imagínense, aquí hai unha lei do ano 95 que se chama Lei de Prevención de Riesgos Laborais. Estamos falando ahora do ámbito laboral. Entonces, esa lei estaba prevista para evitar a siniestralidade no ámbito laboral. Eh? Veuse que con esa lei non se evitaban os accidentes, e que a xente, pois, moitas veces, no seu posto de traballo, arriscaba a súa vida, caía dunha altura, ou tiña un accidente cunha máquina, etcétera, etcétera. Entonces, o que se fixo é implementar un mecanismo de control a maiores. Ese mecanismo foi obligar a todas as empresas a presentar un plan de riscos, un plan de prevención de riscos laborais. De tal maneira que cada vez que se produce un accidente, alí vai o inspector de traballo e o primeiro que lle pregunta ao empresario o seu plan de prevención de riscos laborais. E o empresario enseña adaptado á realidade laboral desa empresa, non? Aquí hai tantos traballadores, o peligro, ou a actividade que se desenvolve aquí é desta natureza, polo tanto, os peligros laborais, hai un determinado tipo de máquinas que son peligrosas, cortadoras, etc, etc. Polo tanto, hai que establecer un plan de prevención específico para ese ámbito laboral e esa empresa en concreto. Bueno, pois aquí, mutatis mutandis, é dicir, cambiando o que haxa que cambiar, é un plan de prevención que funciona desta maneira, é dicir, creando un instrumento concreto de control. Entonces, todos os organismos de Portugal teñen que presentar os seus plans de prevención de riscos de xestión, incluído os riscos de corrupción. Este é o de Coimbra. Vamos ir ao... Quedou en... Si non, por aquí non vou. Bueno, por aquí. Bueno, pois aí vamos a verlo rápido. Eh? Aí se chama. Teñen vostedes. Cando falamos de infraccións conexas, estamos referindo ás que lle dixen anteriormente, o tráfico de influencias, o soborno, cohecho, etc. Entón, no plan que se presenta, despois todos van ser moi parecidos. Bueno, establece aí un índice donde di cal é a metodoloxía utilizada no plano, o compromiso ético, a definición do seu organigrama, a identificación dos responsables de cada área, e despois distingue as distintas áreas, que son a contratación pública, gabinete de protocolo e relacións exteriores, de apoio ás freguesías, ás súas parroquias, bueno, todos os servicios, a policía propia, a policía municipal, etc. Bueno, esos son todos os seus servicios. Eh? E as súas divisións administrativas. Aí aparecen informática, contabilidade, é dicir, o que nos está describindo é todo o organigrama administrativo. Os seus departamentos, e tal. Bueno, e a continuación,. A ver si fora isto máis rápido, pero bueno. Espera, espera, xa, ahora vai máis rápido. Bueno, vamos a entrar en... Entonces, aquí o que define. Bueno, aquí vai definindo cales son os principios éticos de carácter xeral. Bueno, entonces aquí o que quero que vexan é que aquí está o organigrama primeiro do propio Concello. Donde a ver si exactamente. Entonces, ven vostedes nun concello donde hai un presidente, que sería o alcalde, e donde están os vereadores, que serían os concelleiros. E, a partir de aí, nos vai definindo todo o organigrama do seu servicio. Isto é a primeira parte do plan de prevención. A continuación, nos vai a dicir, unha vez definidos este organigrama, que, bueno, eso que é moi amplio, o sea que Coimbra debe ter bastante burocracia, por lo que se ve, non? Bueno, a continuación, o que nos está dando aquí son en cada departamento quen é o responsable, quen é a persona responsable. Entonces, aí están vendo, quen serían os responsables de detectar as posibles irregularidades que se produciran no procedimento administrativo, en cada área, en cada departamento. Aí pon os nomes dos responsables. Sigue poñendo os nomes e despois chegamos aquí a como... Vou a ver. Bueno, como un departamento como pode ser a contratación pública, aquí se describen en primeiro lugar as descripción das principais actividades, que son as actividades de risco. Aí pon unha actividade, pero despois veñen máis actividades. Riscos identificados sería ausencia ou deficiencia das propostas de adquisición tal. Frecuencia, pouca frecuencia. Alí arriba hai unha leyenda, pouca frecuencia, moita frecuencia, tal. Medidas propostas, aí é a medida de neutralización para ese comportamento de risco. Quen tería que aplicar esa medida, detectala e estar atento? Serían os responsables correspondentes. E estos, de cada departamento, terían que dar conta a un responsable, a outro responsable central, non? Bueno, pois isto é unha idea, vimos un departamento, pero podemos ver calquer outro, é dicir, porque o plano de riscos está elaborado por departamento. Simplemente se trata, aquí ten outro que teñe Gabinete de Protocolo de Relacións Exteriores. Aí están definindo os seus comportamentos de risco, as principais actividades de cada departamento, os riscos identificados, a súa frecuencia, medidas propostas e os responsables, de cada. Bueno, pois estos son planos que, ao final, en Portugal, 1000 administracións públicas, máis de un milleiro deste tipo de planos, de planes ou de plans, foron elaborados, pois, por exemplo, por entidades como a propia Asamblea da República, é dicir, o Parlamento portugués ten o seu plan de prevención de riscos, porque ao utilizar recursos públicos, pois pode pasar, como moitas veces pasa, que os diputados se poñen máis dietas das que lle corresponden, eh? Entonces pode pasar eso. Entonces sería un comportamento de riscos para que alguén que detectara eso rapidamente alertara de que eso non pode seguir así. O propio Poder Judicial, o propio Tribunal Supremo, en canto que dispón de recursos, ten tamén un plan de prevención de riscos de corrupción. Calquer empresa pública, Ferrocarriles de Portugal, Comboios de Portugal, ten tamén o seu plan de prevención de riscos, que o teño aquí, pero bueno, é repetición de todo isto, por tanto, xa non lle vou a expoñer. O Banco de Portugal tamén ten o seu plan de prevención de riscos. É dicir, que todas as entidades que dispoñan de recursos públicos teñen que presentar este tipo de plan. A continuación, este tipo de plans van a un organismo de control central, que é o Consello de Prevención da Corrupción. Pois, o Consello de Prevención da Corrupción fai as observacións que considera convenientes en relación con este tipo de plans. Se trata tamén de que este tipo de plans haxa unha selección sempre de persoas que non sexan burócratas. Decía Carlos Meixome cando presentaba Decía que efectivamente, si un cargo pode ter moitas potencialidades, pero se ao frente del se pon un burócrata, esas potencialidades se perden. Polo tanto, detrás dos cargos sempre hai persoas. Si temos persoas proactivas, si temos persoas éticamente irreprochables, sempre as cousas funcionarán moito mellor que si poñemos a burócratas, porque se poñemos a burócratas, pois lóxicamente as cousas non serán máis, non terán ningún desenvolvemento, ningunha eficacia. Bueno, polo tanto, cando se tratou aquí en Galicia, o que se propuxo, por lo tanto, foi que organismo podíamos crear para desempeñar este tipo de función de control, que organismo central? Bueno, si se propón un organismo, un novo organismo, nos van a dicir que en tempos de crisis económica pois hai que crear máis estruturas burocráticas e que, por lo tanto, eso sería imposible. Entón, o que se tratou de buscar é, seguindo por analoxía en Portugal, donde o Consello de Prevención da Corrupción está aloxado ou residenciado no Tribunal de Contas, pois entendimos que aquí, análogamente, podía ser o propio Consello de Contas de Galicia, porque o Consello de Contas é o que fai, fiscaliza as administracións públicas de Galicia, fai a fiscalización externa das súas contas públicas, polo tanto, é un bo coñecedor de todos os comportamentos de risco destas administracións que podía cumprir un bo papel. E, polo tanto, non significaría crear unha nova burocracia, non significaría, polo tanto, poñer aí cargos, porque rapidamente vexo que os tertulianos estes que andan nas televisións enseguida collen conta desto e destrozan calquera idea, porque non lles vale ningunha, todas son ideas, crear máis tal, tal. Entón, claro, tamén hai que ter un antídoto antitertuliano destrozador, porque eso é fundamental tamén, porque non deixan títere con cabeza, non saben unha palabra, como opinan de todo, é o que decía un vello maestro do xornalismo, nós somos un océano de coñecementos e un centímetro de profundidade. Pois así son. Un centímetro, e sin embargo non deixan nin títere con cabeza, des que calquer cousa, calquer idea que poida levar a un antes de que a poña en marcha, pois era xa rapidamente que é unha tontería, que é unha bobada, que isto é unha pérdida de tempo e tal. Claro, si, o mellor diseño do mundo, o mellor plan do mundo e o mellor pode ven abaixo si efectivamente ao final as persoas non son as adecuadas que teñen que levar adiante este tipo de controls. O sea, podemos poñer un plan de cine, o mellor diseño posible de calquer organismo de control, que despois poñemos personas inaxeitadas, eso non vai a ningunha parte. Bueno, pois entonces, fundamentalmente eso, incluso que os funcionarios que integraran este organismo, pois serían funcionarios extraídos por mobilidade funcional, por mobilidade, donde hai xente, funcionarios que les gustaría moito cumprir un papel aquí, que son ademais o perfil adecuado para estar traballando neste ámbito, e ao mellor están neste momento arrinconados en calquer departamento administrativo sin pena nin gloria, non? Por tanto, recabar ese tipo de funcionarios sería moi interesante con este perfil para establecer este mecanismo de control. E despois, lóxicamente, ten que haber persoas, porque este é o ámbito funcionarial, o ámbito da infraestructura administrativa, despois ten que haber un perfil de persoas que se encargaran de levar a dirección desto, tería que haber un presidente. En este caso, no caso do Consello de Prevención de Portugal, o presidente do Tribunal de Contas é tamén o presidente do Consello de Prevención de Corrupción. Pero claro, eso ten unha mala indicación de que está nomeado políticamente, por lo tanto, o que se trata de garantizar é que aquí a independencia, é dicir, este organismo funcionará na medida en que os que teñen que levar pa diante sexan independentes das estruturas políticas e da política. Porque ao final teñen que fiscalizar, por tanto teñen que ser independentes, non pode haber a mediatización dun partido que cando, oye, mírame para outro lado porque ti eres do meu partido e por lo tanto, mírame para outro lado en esta irregularidade. Entonces é fundamental crear tamén unha estrutura independente, non? Bueno, pois isto sería en definitiva, xa remato con elo, o que se propón. Se propón, por lo tanto, primeiro, unha estrutura cívica educativa, de educación, de rachar con todo o que é ese pequeno tráfico de influencias, que moitas veces socialmente está permitido, está socialmente tolerado, pero que tamén é pernicioso. Entonces, é necesario, por tanto, combatir por esa vía de educación cívica estas cuestións, aínda que sexan pequenas, para romper, desarraigar culturalmente esa forma de actuar. A continuación, lóxicamente, fai falta un sistema preventivo e, lóxicamente, tamén un sistema xudicial, é dicir, un sistema xudicial resolto, expeditivo, que cando feitos sean constitutivos de delito, lóxicamente, poida pasar contas con un tempo de resposta non dilatado, sino razonable, un tempo de resposta o máis rápido posible, para que estes comportamentos tamén sexan sancionados cando sexan constitutivos de delito. Pero un esquema desta naturaleza nos permitiría detectar moitos comportamentos irregulares xa nun ámbito primario, onde cando se están xenerando, e evitaría, por exemplo, Poñemos, aquí en Galicia que podemos poñer tantos exemplos, saben vostedes que hai un organismo que se chama o IGAPE, pois no IGAPE se daban subvencións. Entonces, chegou un momento en que o señor o director do IGAPE entendeu que lle podía dar unha subvención á súa muller para unha empresa. Pois claro, iso é un comportamento de risco que tiña que estar detectado e rapidamente dice, oiga, aquí nesta parte de aquí non se pode dar subvencións á muller, a fondo perdido. Entonces, claro, se non sirve para nada. Eso a pesar de que temos moitísimas normas que din que eso non se pode facer, pero claro, eso dicían outros interventores, e decía, pero onde están os mecanismos de control? Donde funcionaron a motivación e os mecanismos de control que están establecidos nas normas para evitar unha cousa tan obscena como esa, tan directa, eh? Ou temos un organismo que se chama Inorde en Ourense, donde se pon de director a un señor que é un alcalde de outra localidade, que non ten objetivo ningún, e se lle poñen 50.000, para cobrar 50.000 euros o ano sin cumprimento de ningunha función. Pero bueno, pero que broma é esta cos recursos públicos? Onde estamos? Pero onde están os mecanismos de control? Ante cousas, digamos, que son moi sofisticadas e que xa é difícil de detectar, e tal, pero son cousas totalmente obscenas que están aí, que a sociedade as vive, e incluso cando nos lo contan nun telexornal, pois o admitimos dicindo, bueno, pois nada, incluso pasamos eso, pois non, nada, non nos escandaliza. Chega un momento en que non nos escandaliza nada, non? Entón, claro, nós temos que un pouco reivindicar, aínda que sexamos católicos, pois esa moral luterana, esa moral calvinista, donde este tipo de comportamentos teñen que producir consecuencias. Primeiro, si son éticamente reprobables, inda que non sexan constitutivos de delito, pois tamén producir as consecuencias correspondentes. E, lóxicamente, se son constitutivos de delito, pois terá que vir un tribunal a enxuiciar esos comportamentos, que as probas correspondentes, e dictar a sentencia que proceda. Bueno, pois pola miña parte, remato aquí e con moito gusto me someto ás preguntas que me queiran facer. Moitas gracias. Ben, pois ahora o fiscal Varela está á vosa disposición. Someto á fiscalización. A fiscalización, aínda que reafirmarnos plenamente en que as institucións ocupadas por persoas que se atreven a falar tan claro como fai Carlos sobre a corrupción, sobre moitas outras cousas, pois terían que cambiar moito e estaríamos noutras circunstancias. En todo caso, hai unha palabra por aquí, non sei se hai alguén máis, sí? Bueno, hai tres, empezamos, Pepe. Sí, máis que unha pregunta é unha reflexión. Efectivamente, caro Carlos e estimadísimo fiscal, en principio, grazas por chegar cun pequeno atisbo de azos para o futuro da credibilidade das institucións, nomeadamente as institucións que teñen que ver ca xudicatura, magistratura, fiscalía e demais. Xa no outro plano que ten que ver ca implementación deste plano, en definitiva. Claro, eu me pregunto, como será posible, porque efectivamente tú defendes que se faga sempre a través de procedimentos normativizados, os procedimentos legais. Os procedimentos legais nacen donde nacen, nas cámaras donde se lexisla efectivamente, e que son ocupadas por persoas que chegan alí efectivamente a través das distintas opcións políticas, a la destra e a la sinestra, e que tamén a la destra e sinestra dende alí se outorgan unha serie de facilidades, que en todo caso son aceptadas polas clases dirixentes no panorama partitocrático como polas que nunca o serán, pero acéptase da correlación de forza e de representación que teñen, e acéptase tamén na correlación de achega económica que esta conleva, non? Con esto estou falando, pois eu que sei, dos membros dos consellos de administración da CRVTA, por exemplo, dos membros dos consellos de administración, curiosamente, das institucións financeiras, desas institucións financeiras que non eran privadas, tampouco eran públicas, é unha cousa que en todo caso o patrimonio era colectivo, non? Porque nunca ninguén desenvolveu capital, e en todo caso o capital que se investiu, si tiña procedenza máis ben pública ou colectiva. Como se pode facer que realmente dende esas cámaras onde se lexisla, onde se poñen as bases para o futuro, para poder implementar este tipo de instrumentos, como podemos facer para que eso se corrixa? Aparte, evidentemente, desa, eu non quero adoitar unha práctica luterana, agás no que conleva en cuanto a esa moralidade, esa estricta moralidade, non? Como poderíamos facer? Contestas. Bueno, pois a verdade, claro, os problemas se resolven cando nós estamos ahora cunha serie de problemas, decimos, quen nos resolve estos problemas? Nos resolven a política e os políticos son os que teñen que resolver os problemas. Nun estado democrático ten que ser así. Ora, o que tenemos que ver é que política e que políticos nos resolven estos problemas. Porque ao mellor aí hai xa diferencias e formas de abordalos e formas de resolvelos. Entonces, o que temos que ter é o acerto de elixir as mellores persoas para a xestión política e que poidan, con honestidade, poidan resolver este tipo de cuestións, non? Aquí, este plan que se lle propón é, desde logo, desde o meu punto de vista, como dixen antes, ben diseñado, ben controlado, ben implementado e cas persoas adecuadas, o que se propón aquí é unha forca para ser aforcado. Ora, quen quere ser aforcado? A clase política? Probablemente non, eh? Probablemente non. Pero esa é a proposta que hai que facer. Temos que conseguir dignificación da política, dignificación dese espacio que é a gobernanza pública e que haxa reglas éticas e sempre que predomine o interés da cidadanía. Cando se definen, calquer instrumento político ten que ser sempre en beneficio da cidadanía e non pode ser en beneficio de grandes lobbies que influencian os partidos políticos e que, por tanto, convirten a política en calquer cousa menos en servicio público e menos en servicio á cidadanía. Aí é onde temos que estar moi atentos cando se aparecen os procesos electorais para sempre pois, elixir as persoas adecuadas, non? Efectivamente correctas. Me pareció entender, Iván, que ya lo presentó esto usted en el Parlamento de Galicia. Sí. ¿Cómo lo acogieron? Esa es una pregunta. Y la otra sería, ¿cómo se puede transmitir a la ciudadanía, por ejemplo, en pueblos en los que usted ha dicho que hay tanta raigambre, yo diría casi medieval, cómo se les puede transmitir ese interés? Bueno, pois, empezando por este último, aí ten que haber unha pedagogía social. De algunha maneira, a xente ten que asumir que ese pequeno tráfico de influencias aos que nos referíamos e a forma de lograr por favores non pode ser por vías de boa relación, de amizade, ou boa relación política ou a través do clientelismo político, porque eso son vías que son inadecuadas desde o punto de vista ético, sobre todo porque eso favorece a determinadas clientelas, as que son aquelas que teñen capacidade de relación con esas persoas que son as que poden actuar de intermediarias para lograr ese tipo de favores, non? Entón, claro, hai moitas outras persoas que non teñen esa capacidade de relación e, por tanto, sempre quedarían fora de xogo, fora do sistema. É dicir, se eu teño capacidade de relación para que influenciar en alguén para que empregue ao meu fillo, pois habrá outras persoas que ao mellor non teñen esa capacidade. E, por lo tanto, aí estamos creando, oiga, que para empregar hai ten que haber unhas reglas de xogo, ten que haber unha oferta pública de empreo, ten que haber unhas probas, como todos os que estamos na función pública fixemos, e ten que ser unhas probas imparciales en onde todo o mundo accede desa maneira. Non pode acceder da porta atrás porque oiga, son amigo de fulano de tal que está de presidente da Diputación ou de su presidente ou non sei que, ou de vicepresidente ou de calquer outra cosa. Pero claro, todo eso estamos favorecendo ese tipo de, un tipo de práctica social totalmente inadecuada e que nos leva a prácticas corruptas. Ao final, sempre o que hai que entender é que cas prácticas corruptas pagamos todos. Pagamos todos, porque moitas veces xa prácticas corruptas a un nivel que xa non sexa o parroquial, que sexa de mercado, como me refería anteriormente, implica que moito diñeiro se desvía, por exemplo, a obras faraónicas, non vou a poñer nomes, que sabemos aquí en Galicia, e, por lo tanto, o diñeiro desviado para obras faraónicas implica que non vai a ir a outras, digamos, outros servicios de primeira necesidade, como poden ser o servicio á educación, como pode ser a saúde, como poden ser as pensións, como poden ser os servicios sociais, Porque foron desviados hacia ese tipo de a obras faraónicas ou outro tipo de ventaxas, eh? Nós sabemos que hai un sector público que moitas veces está moi apetecido porque polo ámbito privado, eh? Hai empresas públicas donde incluso xestionando ben e incluso ganando diñeiro, pois rapidamente están en un sector, que está apetecido por un ámbito privado que quere entrar aí. Por tanto, moitos procesos de corrupción se producen precisamente nese proceso de privatización de entidade de empresas públicas. Por exemplo, a sanidade, se sabe que a sanidade o Estado gasta un 30% do seu orzamento en sanidade. Por lo tanto, é moi apetecible, moi goloso entrar aí desde o punto de vista privado a repartir esa tarta, e ese orzamento. Por lo tanto, na primeira pregunta que me fixo, bueno, Pois a clase política sempre mira con escepticismo. Eu, como entendín naquel momento, recordo que eu isto penso cando estou redactando a memoria no ano 2010, e estaba pensando nos sucesos que estaban acontecendo en Lugo, aquelas todas operacións, Operación Muralla, Operación Pokémon, Operación Campeón, Operación todas esas. Entón, a mí me parecía que era absurdo presentar unha memoria no Parlamento e non facer referencia ou intentar dar incluso unha alternativa en relación con mecanismos de control. Claro, cando un vai ao Parlamento é importante poñer os deberes, porque senón lle poñen os deberes a un. Entón eu o que quería decir, nós desde a nosa autonomía podemos facer, e desde o Parlamento, porque ten competencias para ello, podemos idear un sistema, un mecanismo de control que non é unha ocurrencia persoal miña, senón que é algo que está experimentado no dereito comparado e donde recomendado por organismos internacionales como o GAFI e o GRECO e outros organismos aos que me referí anteriormente, o Banco Mundial, etc., etc., desde os anos 90 xa, pero que Portugal deu un paso máis e creou, implementou un plan concreto de prevención destes comportamentos de risco como os que acabamos de ver. Entón, a mí me pareceu que eso dá. Non me fixeron ningún caso na primeira vez, tampouco fun a segunda vez, tampouco me fixeron caso, reiterei nelo, son por agotamento, solo conseguir as cousas, non con teimosía. E esta terceira vez, pois, si me fixeron caso foi porque, claro, había unha treboada de asuntos de corrupción e de todo eso e tal, a xente demandaba reacción e entonces se acordaron dun señor que pasou por aquí e nos trajo un plan, non? E entonces, acordándose tal. Ora, creouse esa comisión de estudio, precisamente creouse a instancias, en este caso, da proposta que lle fixemos, da proposta que se lle fixo. Estamos desfilando por alí, eu fun o primeiro en desfilar, desfilarán tal, non sei a que conclusións chegará, pero bueno, polo menos outro día decíanme que pois consiguieron que nesta lei de transparencia que se está neste proceso de lei de transparencia a nivel de Estado, pois que xa consiguieron crear, ya se anunciou o vicepresidente outro día do goberno, un organismo de control, un organismo independiente de control que me dixéronme aquí do Parlamento que é unha proposta que fixeron eles para esta lei, para que vaya acompañando esta lei de transparencia. Porque facer unha lei de transparencia de carácter xeral é como lle dixen antes, é como a lei de prevención de riscos laborales do ano 95, eh? Si non, si a, porque son disposicións de carácter xeral que si non implementan mecanismos específicos de control non van a servir para nada. Por tanto, aquí o que estamos facendo é implementar mecanismos específicos de control e persoas que poidan activar esos mecanismos. E se non o facemos así, será unha decepción outra vez para a cidadanía, porque dirá máis comisiones, máis máis leis de transparencia, máis normativa, máis tal, e a eficacia nula del todo. É dicir, máis burocracia, máis normativa e nula efectividade. Entonces, eso será unha gran frustración, eh? Os tertulianos xa o avisan por anticipado porque como non creen en nada xa o descabezaron todo isto por completo. Pero bueno, vamos darlle unha oportunidade, non? Sí. Bueno, a miña pregunta é que, falando un pouco, son interesante ignorante de justicia, e é que xa que falaches das transparentes, trátase si algunha lei que faga o goberno pode ir en contra da Constitución. E tendo en conta que o Partido Popular se encha e o peito falando de que a Constitución é intocable, e donde quita unha lei pa sella quita aos pequenos aforradores, donde os deixa totalmente indefensos, sin ningún tipo de dereitos, dándolle todos os dereitos á banca e ao son. Eso é posible? Bueno, está sendo posible xa, non? Aí o mundo económico é moi poderoso e goberna o mundo. O mundo económico pois ten ese poder de gobernar o mundo, ten o poder ademais de lexislar, porque despois os lobbies económicos poñen aos seus representantes políticos a gobernar e os gobernos, lóxicamente, sacan leis que favorecen os lobbies que previamente puxeron alí aos gobernantes. Eso é unha lógica que funciona aquí, que funciona en calquer sitio do mundo, en Estados Unidos, en Alemania e en calquer outro sitio. Eh? Entonces, ao final sempre hai un pobo soberano, sempre hai un pobo que ten que saber que pode poñer couto a todo eso. Moitas veces é difícil, porque nunha propaganda política, pois un chega a recibir tal conxunto de propostas que moitas veces todas as propostas desde o punto de vista das intencións todas son boísimas, porque en o papel, en teoría, todas son moi boas, pero que moitas veces detrás desas propostas o que hai son uns intereses económicos importantes, uns intereses de lobbies, uns intereses de financieros determinados, que o que buscan é conquistar o poder para a partir unha vez conquistado o poder, pois dictar leis que o favorezcan. Moitas veces falábamos tamén destas portas xiratorias. Aquí alguén decía eso, de que de repente hai un señor que é ministro e deixa de ser ministro e pasa a ser a presidir un consello de administración, ou un, ou dous, ou tres, eh? E entonces eso moitas veces parece ser que en agradecemento aos servicios prestados, porque os servicios. Estes consellos de administración pois son consellos de empresas potentes, de empresas que están, por exemplo, no sector enerxético ou en calquer outro tipo de sector potente, tal, en donde nun momento determinado lle interesa que a legislación e a regulamentación normativa vaya por un determinado camiño porque van a resultarse favorecidos por adxudicacións. O sector enerxético, por exemplo, é un bo exemplo deso, non? Entón, pois eso é o que hai, eso é o que hai. Entonces, únicamente a cidadanía, si fora capaz de discernir de quen está defende o interés público e defende o interés cidadán, en frente a aqueles outros que o que defenden son o interés propio, inda que o disfracen como interés público, pero en realidad defenden os seus propios intereses e, por tanto, queren estar no poder para defender os seus intereses, non? Aí é donde ese é o gran dilema e a gran dificultad, non? Bueno, eu isto, por un lado era unha simple aclaración con relación ao tema da corrupción, si esta iniciativa entraba dentro das competencias da Xunta ou interfire en competencias do Estado. Paréceme entender que non, pero era por saberlo. E unha No. segunda... Respondendo a eso, pois, lóxicamente, o que se plantexan alí son competencias que a Xunta poida implementar. Por lo tanto, nós aplicamos este organismo de control, como dixen antes, tratamos de residencialo no Consello de Contas. Eu incluso tuven a oportunidade antes de consultar a algúns vocais do Consello de Contas e darlle isto a mano para ver que lles parecía, para ir sondeando o seu punto de vista. E algún deles, pois me chegaron a decir que sí, que lles parecía moi ben e que o Consello de Contas podía residenciar este tipo de organismo, sin crear, sin excesivo costo, sin crear estructuras aparatosas ni nada deso, é dicir, que a propia, non é importante que o que se propoña sexa de competencia da autonomía, porque se non é rapidamente din, no, pois como non é competencia nosa, que resolvan outros, eh? Si me permites, isto, hai unha cuestión que en este momento hai unha enorme presión por parte, eu creo que de todo, dos medios de comunicación, sobre todo medios de comunicación, non? No sentido de que parece ser que a única saída para conseguir a devolución do diñeiro é a demanda individual. Ti estás defendendo esta cuestión como unha estafa masiva, non sei si estas presas teñen sentido, si vamos, se debe adoptar unha outra posición máis prudente. No tema das preferentes, a demanda individual é posible sempre, porque está aí, e entonces calquer persoa o que pode é decir, bueno, pois encomendarse a un abogado e o abogado levarlle o pleito, e estos pleitos normalmente se veñen ganando porque as sentencias o que están dicindo é que houbo un vicio de consentimento e que, por lo tanto, non houbo unha boa información, non se cumpriu a normativa, a legislación sectorial, a normativa de pre-MiFID e MiFID en relación ca información que había que darlle a quen estaba suscribindo ese produto, se lle contaron as bondades do produto e non as maldades que tiña, que eran produtos perpetuos e que despois o diñeiro non se podía retirar e que dependían de que funcionara un mercado financieiro, etc, etc. Pero bueno, a necesidade de recapitalización das caixas tiraron con todo eso por diante e, por lo tanto, asumiron que tiñan que colocarlle aos seus depositantes por esas necesidades de recapitalización. Bueno, frente a eso, as sentencias individuales, como dixen, están dando a razón. Pero desde o punto de vista da Fiscalía, nós non podemos actuar, a Fiscalía nunca pode actuar nun terreo individual porque a Fiscalía solamente pode actuar cando haxa múltiples perxudicados e cando haxa un interés público relevante. É dicir, que no caso por caso, na individualidade, aí non temos legitimación para actuar. Entonces, o que vemos é que cando esa práctica abusiva se repite unha vez, outra vez, con un cliente, con outro cliente, con outro cliente, con outro cliente, perdón, digamos, esa vicio de consentimento, detectamos por unha perspectiva global que aquí o que houbo é unha maldade e o que houbo en realidade é unha práctica abusiva. E entonces nos saltamos do entrañable dereito privado civil á legislación de consumo. A legislación de consumo é pois, o texto refundido da Lei de Consumidores, da Lei Xeral de Consumidores e Usuarios do ano 2007. E entonces xugamos en ese campo. Por tanto, trascendemos do campo individual para ir ao campo donde dos contratos masa, da economía masa e das relacións económicas masa, e donde, como consecuencia desos contratos masa, se producen ofensas masivas. E para esas ofensas masivas, o que temos que ter é un instrumento de reparación masiva. Ese instrumento procesal o temos hoxe en día a través do proceso de accións colectivas, moi mal regulado, por certo, en España, moi mal regulado, e que haberá que modificalo no futuro, porque nos remite a un xuicio que se chama xuicio verbal, que é imposible, ese xuicio está pensado para os pleitos individuales, para os pleitos en un formato de Ticio contra Caio do dereito romano, pero non para ventilar demandas masivas con 40, 50 mil personas, etcétera, etcétera. Entonces, Eso, como desde o punto de vista de interés público, é o que defende a Fiscalía. Primeiro, que ten que actuar cando haxa múltiples perxudicados e un interés social preeminente. E despois, ten que actuar con un instrumento procesal de reparación masiva. E o instrumento procesal de reparación masiva ten que ser un proceso colectivo en donde a todos os contratos que teñen o mismo perfil e todas as sentencias que recoñecen todo eso, bueno, pois todos os que teñen o mismo perfil, por exemplo, os contratos perpetuos, xente que non foi informada adecuadamente, son todo, por lo tanto, establecen un patrón común que pode ser resolto e de unha maneira expeditiva, ese patrón común con carácter xeral. E non hai que ir caso por caso, porque a base, a circunstancia básica, o feito básico da afectación é o mesmo, porque todos están afectados por o mesmo produto tóxico bancario. O estar todos afectados por o mismo produto tóxico bancario e as circunstancias de afectación ser as mesmas, as circunstancias de feito, pois poden ser tratadas de maneira por un patrón común e de maneira global. E entonces, en este sentido, eu estuve vendo as sentencias individuales e di todas o mesmo. Necesitamos logo 30.000 ou 40.000 sentencias que digan todas o mesmo. Non é mellor unha que diga eso e que afecta a 30.000 personas, que están nas mismas circunstancias porque están todas afectadas por as mismas circunstancias de feito e por o mismo produto tóxico bancario? Entonces, iso é o absurdo do sistema, deste sistema. Entonces, intentaremos topar un tribunal que recoñeza eso, e que recoñeza que hai que isto ventilalo por un sistema masivo, que o dereito español, o dereito procesal español, ten que ter un instrumento moderno de reparación masiva e non en reenviarnos ao pleito de Ticio contra Caio do dereito romano, porque eso sería tremendo. Entón, eu teño moita confianza, primeiro, no Tribunal de Luxemburgo, porque o Tribunal de Luxemburgo está dando uns paus ahora tremendos que está convulsionando totalmente o sistema judicial español e o sistema bancario, na súa apreciación do que son cláusulas abusivas. Despois, no Tribunal no Tribunal Supremo, porque o Tribunal Supremo ten que recoller e recolleu toda esta doutrina do Tribunal de Luxemburgo e está producindo as convulsións nas cláusulas abusivas relativas ás cláusulas solo e todo este tipo que son prácticas abusivas. Entonces, aí creo que dá, digamos que os órganos judiciales inferiores aínda, bueno, pois están intentando introducirse nesa cultura, pero que xa, digamos, xa o Tribunal Supremo está marcando un camiño que máis cedo que tarde os órganos judiciais inferiores terán que transitar e terán que seguir. E, mentras tanto, a nós nos corresponde abrir esa cultura porque somos os primeiros en España e a primeira fiscalía que inicia unha demanda colectiva por temas de bancarios, por produtos bancarios. E, por tanto, a primeira vez, sabedes que sempre é a máis difícil. Pero temos que abrir ese camiño porque hoxe son o tema das preferentes, pero mañá teremos o tema pois dos afectados por os servicios eléctricos masivamente, por unha deficiencia eléctrica, os afectados polo servicio de gas ou os afectados polo servicio de telefonía, porque aí tamén se van a producir abusos en masa. Esos van a ser os pleitos do século XXI. Entonces, o Estado ten que ter unha estrutura e un organismo que sexa capaz de combatir en ese aspecto, porque ahora se nos está dicindo, estamos preparando o sistema judicial para facer fronte ás demandas, e entonces vamos a crear dous órganos judiciales en Vigo que se van a dedicar a eso, ahora van a repartir entre tantos, na Coruña outros tantos. Bueno, pero que broma é esta? Entón, e si foran, en vez de 40.000 pleitos, si foran 3 millóns de pleitos, que pasa? Preparamos o sistema judicial para recibir 3 millóns de pleitos? Iso é un absurdo. Iso é como intentar sacar a auga do océano a caldeiros, ou vaciar o mar a caldeiros. Iso é un absurdo. As teorías absurdas, sexamos lóxicas, teñamos instrumentos de reparación masiva. E non digamos a xente, no, vamos preparar o sistema judicial para que ante esa tsunami de pleitos que lle ven enriba, pois darlle un caldeiriño para ver si vacían o océano. Entonces, eso é o que non pode ser. Porque, e remato xa con esto, está tal, imagínense que vostedes, que calquera de nós é afectado, compra un vehículo hoxe, ao cabo de 2 meses o vehículo ten un defecto de fabricación e deixa de funcionar ao cabo de 2 meses. Normalmente, se este vehículo é fabricado en cadea, pois ese defecto de fabricación o van ter pois 1 millón de vehículos ou 2 millóns que saliran por esa fabricación en cadea. Si temos, entonces temos que ir a unha reclamación xudicial e entablar 3 millóns ou 2 millóns de pleitos como consecuencia deso, cando o feito básico é o mesmo, todos estamos afectados por a mesma circunstancia de feito. Si foran distintas, sí. Por eso nós non admitimos o que nos dixo a Audiencia Provincial da Coruña. Cada pleito es un, cada casito es un mundo e cada pleito, ou discutimos, témolo que admitir porque o dixo e tal, pero somos respetuosos con esa decisión, pero non a compartimos, e a combatiremos xurídicamente. No, é que temos que ir casito a casito, pleito a pleito. Oiga, pero eso sería si as circunstancias de afectación foran distintas, pero cuando todos están afectados polo mismo produto tóxico bancario, non hai circunstancias distintas, todas as circunstancias son iguales e, de feito, as sentencias individuales todas están cortadas polo mismo patrón, todas din o mismo. A miña pregunta volve a ser, necesitamos 40.000 sentencias que digan o mesmo? Bueno, parece que a racionalidade indica que non, e que isto se pode resolver tamén por esa vía da demanda colectiva. E con isto chegaremos, xa o dixen eu, se non convencemos os tribunais de instancia e o Tribunal de Audiencia Provincial segunda instancia, pois intentaremos convencer ao Tribunal Supremo deste plantexamento, porque se non, temos que pechar o noso kiosco en canto a accións colectivas, porque se nos van a dicir sempre que cada casito é un mundo e cada caso ten as súas particularidades, pois isto significa que a acción colectiva ten que desaparecer do ordenamento español, porque non a podemos exercitar, o Ministerio Fiscal neste caso. Sí, na parte preventiva contra a corrupción, o plan que presentas ven sendo máis ou menos en colocar un interventor en cada sección das institucións. Esos terían que facer os plans, os interventores. Ben. Naturalmente, ese plan ten que ser aprobado e posto en práctica por aqueles que serían intervidos. Por os intervidos, por as administracións? Sí, polo menos por No, sería obligatorio que as administracións o fixeran. Si seguimos o mecanismo de Portugal... Quen aprobaría? En este caso é o Tribunal de Contas o que establece en Portugal a obrigatoriedade de que todas as administracións que manexen recursos públicos teñen que presentar un plan de prevención de riscos de corrupción. Non ten que aprobarlo o Parlamento eso? Bueno, eso habría que crear unha norma. Primeiro no Parlamento habría que crear unha lei que establecera estas obrigas, claro. Incluso sancionar, porque claro, non pode ser despois, xa sabe usted, o Consello de Contas ten problemas porque digo, oiga, presénteme as contas a un concello e non llas presenta. Que sanción hai? Nada. Entonces, a sanción tería que ser dicir, bueno, pois mire, usted mentras non presente o seu plan de prevención de riscos, non lle vamos dar os recursos estatais que corresponden para que vostede funcione, o diñeiro. Eh? Bueno, entra no posible que os concellos queiran castigalos, eso non é cosa todavía, pero controlarse a sí mesmos vai ser máis difícil. O aceptar o control. Hai algún cálculo de probabilidades feito de que posibilidades hai de conseguir ese plan preventivo? Vamos a ver, o control en principio dos concellos está feito nos concellos un pouco grandes, hai unha figura que se chama o secretario do concello, que é un funcionario público. Hai unha figura que é un interventor. No. E hai unha figura que é o tesoreiro, nos concellos grandes. Nos concellos pequenos é o secretario que fai a función de secretario e fai a función de interventor. Entonces, estamos pagando moitas consecuencias, a meu xuicio, isto é unha opinión persoal, moitas consecuencias de falta de control porque debilitamos ese tipo de corpos. Incluso as advertencias de ilegalidade que pode facer un secretario en un momento moitas veces son toreadas por parte do alcalde, porque acude a un asesoramento externo. Ah, me dis que a licencia non podo conceder licencia porque non está conforme á legalidade. Bueno, pois temos casos, e están na vía penal, en donde se acude a un asesoramento externo, para buscar a medida, o informe a medida e sobre o informe dar licencia. Temos. Entonces, si debilitamos os corpos de tal maneira que dicimos, mira, podes dicir o que queiras, podes ser un probo e honrado funcionario secretario de concello ou interventor, que paso de ti porque vou a un asesoramento externo e vou a conseguir a mesma finalidade, non? Ti mesmo estás dicindo que están facendo, porque existían eses funcionarios encargados de intervir certas actividades e eles acabaron con eles, con eses funcionarios. Hoxe, o interventor no concello onde eu estou, bueno, non estou na corporación municipal, cánsase de pór reparo. E o alcalde cánsase de levantar o reparo. Punto. Acabou a historia. Vamos, porque eso é o que lle decía antes, por ter debilitado os corpos. Entonces, si estes corpos de funcionarios, si en cambio ese reparo o alcalde non o pode obviar desa maneira, acudindo a un asesoramento externo, pois estaríamos en mellores condicións, non? Estes mesmos persuadidos van a aceptar o plan de control que propós. Bueno, o que sea funcionario público está suxecto a un estatuto de funcionario público e si se lle reforzan as súas funcións, por exemplo, un secretario tampouco pode ser que, o sea, parte do seu soldo, creo, depende tamén de levarse ben co alcalde, non? Pois claro, ese tipo de cousas non poden. Ten que ter garantizado o seu soldo con independencia de que se leve o ben ou mal co alcalde. Entonces, o que temos que delimitar é moi ben que as persoas que poñemos a controlar non poidan ser interferidas por acción política. Eso é fundamental. Unha segunda cuestión. Na parte represiva da corrupción, por moito que se prevea, vai ser necesaria a represión. Isto depende da Administración de Xustiza. A Administración de Xustiza española sabemos que é moi ineficiente. E mentras non se convirta en eficiente, todo canto falemos é falar en vano. Que posibilidades hai de que mellore a eficiencia desta Administración de Xustiza? Bueno, pois hai que mellorala porque senón vamos moi mal. Sobre todo, a xusticia é eficiente, como dixen antes, en relación cos pequenos delitos. Calquera hora sale aí, lle fan a proba do alcohol e mañá ten un xuicio rápido, eh? O sea que é eficientísima. Mañá está no xulgado de guardia con un xuicio rápido. Mañá, o sea, sin... Bueno. Entonces, somos moi eficientes nos delitos pequenos, nos pequenos robos, nos furtos, tal. Cando entramos en procesos complexos, sobre todo procesos económico-financieros, procesos incluso medioambientales. Fíxense vostedes, estamos celebrando o xuicio do Prestige, estamos rematando 10 anos despois de que ocurriron os feitos. Claro, así non vamos a ningunha parte, porque xa me dirá, 10 anos despois, cando interrogo aos testimuñas e cando iso tal, pero eu xa non me acordo, hai 10 anos, incluso están resabiados, porque algúns tiñan, si fora no momento testificarían de unha maneira, pero despois de 10 anos, despois de ler todas as noticias e tal e cual, incluso están resabiados na súa testimuña, non? Xa, por tanto, non é aquella testimuña inocente de principio de tal, sino que xa está alterada. Bueno, pois con ese sistema non vamos a ningunha parte. Pois hai unha proposta, a proposta tal é que o que fan outros países, mudar o sistema, o modelo procesal. Entonces, eliminar a figura napoleónica de xuiz instructor, pasar a un modelo de fiscal investigador donde xa non sería tanto esa documentación, nesa fase de instrucción, conseguir sempre documentación e declaracións, porque senón sería conseguir os mínimos elementos para fundamentar unha acusación e xa levar todo a xuicio rapidamente. Por tanto, eliminar toda esa burocracia que significa a instrucción. Entón, a Fiscalía non necesitaría máis que ter os elementos imprescindibles para fundamentar o seu escrito de acusación e a proba se practicaríase directamente no xuicio oral, porque as testemunhas serían convocadas directamente ao xuicio oral. E isto, lóxicamente, ten que vir acompañado de medios, é dicir, sin medios personales, sin medios humanos, cunha policía e medios especializados. Necesitaríamos unha policía xudicial especializada, sobre todo cando son temas económico-financieros, unha xusticia, unhos xueces especializados, unhos fiscais especializados e unhos elementos periciales, unhas estruturas periciales, expertos en pericias contables tamén, que acompañaran e que puderan, digamos, tamén atender este tipo de casos. Póñolle un exemplo clarísimo. En España existe un organismo especializado a nivel de todo o Estado que é a Fiscalía Anticorrupción. Bueno, pois todos estes casos de corrupción que están sendo ahora tramitados polos xulgados, antes foron vistos por a Fiscalía Anticorrupción. Por tanto, hai un traballo de 2 ou 3 años e despois presentaron a querela ou a denuncia ante o xulgado, claro, pero non son os xuíces de instrucción neste caso que recibiron eso desde o principio, senón que houbo un traballo antes dunha axencia especializada como é a Fiscalía Anticorrupción, que sí ten policía xudicial especializada, que sí ten un apoio da axencia tributaria, que sí ten un apoio da Intervención Xeral do Estado, e que, por lo tanto, ten peritos expertos. Aquí teríamos que crear unha estrutura parecida para dar resposta en tempo razonable a esa criminalidade grave e complexa, sobre todo económica e financiera. Santi. Teño dúas preguntas. Unha é si o sistema este implantado en Portugal, si hubo tempo xa para avaliar si funcionou ou non. E outra é que, bueno, a todos nos gustaría a independencia destes, da cabeza destes, pero si miramos que o Tribunal Constitucional ou o Consello do Poder Judicial, as sillas casi teñen xa PSOE, PP, Convergencia, como se pode conseguir esa independencia? Bueno, eso é difícil. Independencia, vamos a ver, o Consello do Poder Xudicial é un organismo, é o órgano de goberno dos xuíces. Por lo tanto, é un órgano político administrativo. Pero depois, cada xuiz aquí é independiente personalmente. É dicir, no exercicio da súa función non pode ser interferido nunca polo Consello do Poder Xudicial, porque cada xuiz, en todos os países de Estado de Dereito, sen Estado de Dereito, cada xuiz é independiente e, polo tanto, non pode ninguén interferir na súa función. Entón, eso é unha gran garantía, o que sí se únicamente é por a vía de recurso ante outro órgano superior como se pode conseguir que unha sentencia se bote abaixo, por exemplo. Ten que ser por a vía de recurso ante un outro órgano, outro tribunal superior, pero nunca pode ser por unha vía administrativa. Por tanto, o Consello de Poder Xudicial é un órgano político administrativo, que é o órgano que sí que sanciona aos xuíces, se abre expedientes, e leva toda ese algún tipo de burocracia, non? Pero nunca pode interferir na súa acción xudicial. A súa acción xudicial únicamente pode ser modificada a través dun recurso, non? Despois, no outro, que me decía, que non me acordei. Que me... No, o sistema implantado en Portugal hubo tempo de... Ah, bueno, bueno, pois inda están nelo, eh? Este Guillermo Oliveira Martins, que é o presidente do Banco Constitucional, dali, tamén do Consello de Prevención da Corrupción, comparecerá tamén no Parlamento e probablemente será unha das preguntas que lle farán como va funcionando. Pero vamos a ver, con independencia de como funcione, eu xa lin algunhas críticas de que pode estar mediatizado pola acción política, porque claro, este señor está nomeado políticamente, por lo tanto, aí temos un problema. Pero eu creo que o diseño portugués é bo, pero si se corrixe, polo tanto, cousas que poden ser problemáticas para nós, que sobre todo a interferencia política, e, polo tanto, que podamos poñer a persoas independientes que teñan un mandato de unha de duración determinada e que rindan contas tamén ante o Parlamento periódicamente a través dunha memoria en donde din que dificultades se encontraron e que tal. Entón, o que é importante é crear ese diseño o diseño portugués é bo, millorable neste sentido, e, polo tanto, eu creo que de momento é o que temos mellor e pode funcionar, eu creo que así pode funcionar correctamente. Boas tardes. A miña primeira pregunta é que lle parece o proxecto de lei que responde que a Fiscalía leve agora a instrucción das causas penais. A segunda pregunta é como se salvaguarda a figura esa do, digamos, do delegado responsable do control da prevención. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver en todos os modelos procesales do mundo, dos máis o mundo desde a nosa, no ámbito da nosa mesma cultura xurídica, quen instruye os procesos ou quen investiga os procesos sempre é o Ministerio Fiscal, é o fiscal. Únicamente, nós temos esta figura de xuiz instructor importada do modelo napoleónico, pero solamente estamos con ela Portugal, estamos con ela España, Francia, que incluso a está modificando, non sei se outro pequeno país por aí, Luxemburgo ou así, quer dicir, co resto do mundo estamos en ese modelo. Entonces, eso é a razón por a que vamos a pasar a ese modelo, porque todo o mundo vai por ese modelo e nós temos que ir por aí. Porque, ademais, me decían moitas veces así gráficamente, que moitas veces hai reunións a nivel internacional sobre criminalidade organizada e entonces de todos os países ven un fiscal que coñece, que ten a perspectiva global dese país en canto á organización da criminalidade organizada e os problemas que hai. En cambio, de España vai un xuiz. E entón, claro, o xuiz cando vai alí lle preguntan, bueno, cada un habla de su, a ver, que hable el representante de Ecuador, tantos, habla en términos ou de calquer outro país, habla en términos de país pero vai o xuez de aquí e dice, bueno, yo en mi juzgado hago esto. E entón, claro, alguén dice, que coño nos importa o que fas no teu xuzgado? No xuzgado de enfrente que fai de outra maneira. Entón, claro, iso é un pouco ridículo, non? De repente que vaya, bueno, pois entonces, o que é fundamental, é dicir, entonces ese modelo vaise cambiar, pero o que é fundamental é garantizar que tamén que o fiscal investigador non poida ser perturbado por ningún tipo de acción política ou de outra natureza no exercicio da función investigadora. Porque a cidadanía o que necesita é que quen investiga un delito sexa unha persoa independente e que non poida ser interferida de ningunha maneira. Entonces, a fiscalía está organizada, está estruturada jerárquicamente. Entonces, eso ten, é bo, ten cousas boas e ten cousas malas. Ten cousas boas no canto de que garantiza unha unidade de actuación. Por lo tanto, a Fiscalía cando fai un análisis o fai para toda España, porque aplica leyes de carácter estatal. En cambio, un xuez, sobre unha cousa, un pode dicir o número 1 unha cousa, o número 3 outra cousa, o número 4, non hai unha resposta unificada, eso forma parte da esencia judicial que é necesario. Pero a Fiscalía ten que ter, se rixe polo principio de unidade de actuación. É dicir, o que faga a Fiscalía de Barcelona interpretando unha norma, ten que ser o mismo que fai a Fiscalía da Coruña, que fai a Fiscalía de Ourense, tal, porque ten esa unidade de actuación. Entonces, eso é ventaxoso e proveitoso, pero a dependencia xerárquica sería mala si xerárquicamente se pode afectar a alguén que está investigando. Oiga, non investigues esto, oiga tal, mira para outro lado, tal. Eso non pode ser. Entón, temos que garantizar, temos que establecer no sistema do modelo de fiscal investigador que o fiscal que investiga non pode ser nunca un determinado feito, recibir ningunha instrucción concreta en relación con ese feito, nin pode ser perturbado por ninguén no exercicio desa investigación. Entón, ten que ter un estatus de independencia moi parecido ao que hoxe ten un xuez cando investiga. Eh? Dúas preguntas curtas nada máis. Quen elixe o fiscal superior de Xustiza de Galicia e cando xa túas eleccións tes esperanzas de seguir pensando desta maneira, tanto desta maneira, non sei se unha elección política ou como é. E despois outra pregunta, un agravio masivo que vai sufrir Galicia, está sufrindo nestes momentos é o das minas no 65% dos seus concellos. Aquí no Valmiñor estamos afectados por todas partes, no Valmiñor e Baixo Miño. Está a Fiscalía de Patrimonio e Medio Ambiente alerta a isto, non hai ningún tipo de denuncias, non podedes actuar antes de que se Eu creo que en relación a isto último, creo que non hai ningún tipo de denuncias. En todo caso, nós temos unha fiscalía medioambiental, incluso ahora o responsable desa fiscalía, que é o delegado tal, está a full time alí no proceso do Prestige, pero bueno, rematará ahora, e entonces sempre é unha fiscalía que actuou foi moi sensible aos planteamentos medioambientais e únicamente o que habría que ver é si hai un feito delictivo, porque se non hai feito delictivo a fiscalía non pode actuar. Entonces, eso únicamente se podrá ver a medida que, bueno, que se estudie os casos concretos e si eso pode supoñer algún impacto medioambiental que teña unha calificación como delito. Entonces, en ese caso, a fiscalía podría actuar, non? E respecto do outro, bueno, pois aínda queda algún tempo para que eu siga nesta función, e polo tanto eu penso agotalas e o que pase despois me dá igual. Eu o que si teño moi claro é que no exercicio do meu cargo actualmente, pois unhas líneas moi claras de seguir, que a mí non quero ser un burócrata, quero cando abandone, quero abandonalo con dignidade e quero irme pa casa con tranquilidade de conciencia dicindo, bueno, pois estuve en un cargo que tiña moitas potencialidades e intentei exploralas e aproveitalas ao máximo. E o resto, pois non me importa o que poida pasar, eh? Ánimo. Alejo. Eu quería facer tamén unha reflexión. Que falamos da corrupción a nivel dos que nos legislan ou nos gobernan. Pero eu creo que todos os que estamos aquí, na nosa medida, somos corruptos. Porque ou non pagamos o IVA, ou collemos unha baixa cando podemos traballar, ou falamos cun amigo para que nos saque unha multa. Entonces, moralmente, claro, como vas a reprobar ese tipo de comportamentos nos legislan, ¿no? Nos que nos gobernan? E aínda por riba eu creo que aínda peor, a xente que pode, se algún hai que honrada, aquí tratámola de gilipollas, non de honrada. Bueno, pois, é unha realidad social. Efectivamente, se recordábame esta pregunta algo que me decía outro día meu irmão Fernando, que conoce Carlos Meixo, pois que é profesor en Madrid, e me contaba outro día que recibiu un compañeiro del, un alemán, que dixo que viña todo cabreado porque dice que viña de Gandía, le pediu precio por un apartamento e que lle dixeron con IVA ou sin IVA. E entonces este decía, esa pregunta, decía este, esta pregunta la haces en Alemania e te meten na cárcel. Esa pregunta non ten sentido. Entonces, bueno, pois evidentemente, a primeira parte, na miña exposición eu dicía tamén claro que nós temos que, si temos un concepto de corrupción, digamos, un pouco laxo, pois o que vamos a construir pois vai ser tratar de aproveitar esas oportunidades para a pequena corrupción, e incluso cando teñamos gobernantes que meten a man, e que son corruptos, nós á hora de votalos vamos a darlle a bendición, porque temos esa mentalidade e nos parece que eso é a forma de comportarse e a forma de proceder. Por ese camiño iríamos moi mal, por ese camiño iríamos moi mal, por eso, por lo tanto, é moi importante que haxa unha percepción social de que un gobernante ten que ser unha persoa éticamente correcta. Xa non solamente, como dixen antes, que poida cometer delitos, sino que inda que o feito non sexa delictivo, si é éticamente reprobable, pois ten que é incompatible coa boa gobernanza, pois hai que tomar unha decisión. Aínda nos queda moito camiño por percorrer, porque aínda non temos esa cultura tan asentada como teñen o mundo anglosaxón, pero bueno, nesa línea teremos que ir, e sobre todo, si hai alguén que meteu mao e que tal e que se presenta ás eleccións, pois o que non pode facer o pobo é dicirlle, va diante, sigue gobernando e sigue roubando, iso é evidente. Xulián, hai dúas palabras e vamos. Rematamos, sí. A miña pregunta é si é que ten que haber tantas cousas reservadas na administración. Hoxe o Parlamento de Galicia aprobou como reservados unha serie de informes sobre as caixas. Eu creo que todo debería ser público, e sobre todo nunha época como a nosa, donde hai tecnoloxía suficiente como para entrar nas nosas contas ou nas contas de quen seña, nun concello. O concello, todos os pagos dos concellos, a meu modo de ver, debían estar nunha pantalla e ver no momento a quen se lle pagou, canto cobrou, canto falta por pagar, canto... Bueno, as contas dos concellos. Si eso fose así, que penso que tecnolóxicamente pode ser, habería bastante menos corrupción. Eu non sei por que ten que haber cousas reservadas. Sí, o que pasa é que, por exemplo, a lei de transparencia o que establece tamén é a publicación de que saibas a quen se deu unha subvención, de que saibas o que tal, pero eu creo que se necesitan tamén elementos de control específico, porque moitas veces incluso di, bueno, aparece a declaración da renta do diputado tal ou do responsable político tal. Home, esa declaración da renta se supón que é a que está ben feita. Por eso se publica. Pero un ve as contas alí, pero claro, había que saber que, oiga, e o que declara vostede aquí como base imponible son 10 millóns ou son 20 ou oculta vostede outros 10 que non aparecen aquí na declaración. Entonces, claro, tamén hai que ter cuidado con eso porque moitas veces o que nos poñen diante é unha apariencia de transparencia, pero que en realidad os elementos están incontrolados todavía. Entonces, entonces temos que ter cuidado con eso. Entonces, a mí a declaración da renta moitas veces me parece unha burla porque, oiga, xa moi ben, pois xa sei o que gana, o que tal, que vostede tal, aplícanse as reglas propias da propia declaración e salen as contas que salen. Pero, oiga, ao mellor usted ten diñeiro nun paraíso fiscal que non está declarado. Ao mellor usted ten diñeiro escondido, está en non sei que actividades que son incompatibles coa súa función, non está declarado, non aparece na declaración da renta. Por lo tanto, o que é importante é poder detectar bolsas de fraude e ese tipo de cousas si efectivamente despois non aparecen reflectidas. Entón, eso fai falta máis que esa transparencia, que en principio é unha transparencia puramente formal e que aínda queda en falta moito para que sexa verdadeiramente real, non? No, pero a mí o que me chama a atención é que o PP aquí no Parlamento noso, el só di que son reservados os informes da unificación das caixas. Bueno, eu o que lin hoxe na prensa é que se basa nunha asesoría xurídica que recomenda que hai datos aí íntimos que non deben ter trascendencia e tal. Bueno, eso é debate político no cal eu non me quero meter porque eu non son político, non son político no sentido de que a Constitución a mí me impide pertenecer a ningún partido político nin sindicato e, polo tanto, eu é debate político que tal, me chama moita atención eso porque, claro, efectivamente, si hurtas do debate político ese tipo de tal, pois moitas veces esa comisión queda totalmente descafeinada, non? Para saber realmente o que pasou, si as caixas eran solventes, non eran solventes, si o dictamen esa da KPMG era a auditoría que fixo era unha auditoría ben feita, non era ben feita, claro, habrá que coñecer datos. Entendí tamén que eu ler no xornal que lles permite ler aos diputados, si lles permite, non lles permite facer fotocopias, pero si lles permite tomar anotacións. Por lo tanto, hombre, para algo que eles poden coñecer por esta vía de tomar notas e debatir tamén. O que non ten trascendencia, eu creo que o que lle, nos medios de comunicación o que dicían, claro, que non vai a ter posibilidade de que sexa conocida por os medios de comunicación a través, por exemplo, dunha fotocopia. Bueno, forma parte do debate político, a mí me gustaría moito máis que fora transparente total e que toda a ciudadanía soubéramos como se xestou todo ese tema das caixas e como eso todo que ao principio parecía que era unha cousa moi solvente e que as caixas estaban tal, e resulta que todo eso foi un fiasco e da noite para mañá estábamos no mellor sistema bancario do mundo e ahora parece que estamos no lado contrario. Pois claro, onde quedan sempre dudas e como cidadán, pois me gustaría que las despexadas e aclaradas que pasou en todo ese proceso, non? Creo que sería interesante porque a cultura democrática exixe que eso todo sea transparente e ben e coñecido pola ciudadanía, non? Bueno, eu tiña unha última cuestión moi brevemente, porque realmente non é tanto unha pregunta en concreto como unha preguntarche sobre a visión que vou a decir ahora con respecto á corrupción, porque a mí como galegos, como todos, pensamos que o problema da corrupción está introducido na sociedade española hasta a médula. E tú facías moito fincapé na cuestión do calvinismo como base do capitalismo e os países católicos como países corruptos. E hai algo deso. De todos os xeitos, eu creo que aquí temos un problema, e é que tuvemos 40 anos dun réximen que era por definición corrupto e non rompimos o franquismo. E o que sucedeu foi que os caciques de parroquia ou a corrupción parroquial continuou sin cambio ningún. É dicir, a forma actual de Franqueira nos anos 60 da provincia de Ourense é a mesma forma de actuar de Baltar nos 90. Non houbo cambio ningún. E na corrupción de mercado sucede quase o mismo. É dicir que a familia, os Borbóns, absolutamente todos enmerdados en un proceso que é o mesmo que facía Franco nos anos 50 nos anos 60 e nos anos 70. É dicir que, cal é o problema? Pregunto, si queres opinar. Bueno, si queres opinar, pregunto. Do último non opino. No. Aí queda a cuestión, cada un que teña a súa opinión e tal, pero efectivamente, claro, o problema é que pasamos dun estado de cousas, dun réximen franquista, como ti dis, pasamos a un réximen democrático, e entón, bueno, pois, claro, as mentalidades non cambian, e se as formas de actuar non cambian, pois, lóxicamente, esos esquemas se reproducen tamén nunha sociedade democrática. Pero na sociedade democrática a diferencia que hai respecto dun estado franquista ou dun estado dictatorial é que a sociedade pode mudar ese estado de cousas. Por lo tanto, eu me refería tamén á pedagogía social. Por lo tanto, é importante que os partidos políticos fagan pedagogía social e que fagan entender á cidadanía de que hai formas, hai cousas que non se poden conseguir. E únicamente a través desa pedagogía social non se poden conseguir a través da corrupción. Desa pedagogía social é como podríamos avanzar. Non se me ocurre outra maneira, pero o certo é que, evidentemente, se presentan, como dixen antes, os corruptos ás eleccións e ganan as eleccións. Claro, eso xa é tremendo, non? E se presentan ou se caciquean as eleccións. E entonces o sistema non dá establecido, digamos, mecanismos de control ou de neutralización dese tipo de formas de actuar. Entón, en algún momento habrá que romper con todo eso, porque si non sempre será, este será un voto cautivo, un voto que nunca expresa, que é un voto que pode ser captado perfectamente por quen non está interesado en que muden o estado actual de cousas, non? Entón, eso, claro, pero eso é pedagogía social, é que os partidos políticos incidan nese aspecto, que a xente se conciencia, que haxa moita información, e a través desas vías únicamente se pode conseguir mudar as vontades, e despois vendo que efectivamente pois, os comportamentos políticos moitas veces non son edificantes e a xente ten que convencerse de que non pode seguir nesa línea, ten que desautorizar ese tipo de comportamentos. O que non pode facer é bendecilos a través dunha votación. Entonces, eso, ao final, é a propia sociedade, é a propia cidadanía a que pode facer a operación limpieza, que se non o fai, pois temos un problema na nosa democracia, porque é a única que pode restablecer hábitos hixiénicos, de control político. E se non é así, pois temos un problema. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos.